que non queremos é que se vai acumulando atrasos e que a hora prevista para os relatorios se vaya desplazando no tempo, entre outras cousas, porque temos un límite temporal de poder estar dentro desta sala, dentro deste edificio. Entón, convén ir seguindo o horario previsto, polo tanto, seremos breves nesta presentación. Acompáñame na mesa, pois, por un lado, Cristina Domínguez, que é a coordinadora actual da sección de Artes Escénicas Musicais e Audiovisuais do Consello da Cultura Galega, que intervirá a continuación de min, e tamén me acompañan os coordinadores desta xornada, que son Felipe Villar, que agradecemos a súa colaboración, e tamén Ramón Piñeira Muiña, chamado Chito, que realmente ele é membro da sección, non por iso merece menos agradecemento pola nosa banda por colaborar nesta organización. Bueno, yo creo que é certo, eu non me atrevo a asegurar así con a rotundidade absoluta de que sexa a primeira vez que o jazz entra dentro desta sala nas actividades da Consello da Cultura Galega, pero é moi probable que sexa así, non? Debo decir, sin que soe a disculpa, máis ben como fixar posición, que nós temos dentro da cultura galega unha misión oceánica. Unha misión oceánica que non se cingue aos 5 océanos coñecidos, senón que temos varios océanos máis, non? Fíxense que só esta sección chamase de Artes Escénicas Musicais e Audiovisuais. Unha de 6 seccións, a parte dos centros de documentación, das comisións específicas, etc. Non? Se fan un mínimo esforzo de imaginación durante só un minuto para pensar que só no ámbito da música, na que están máis directamente implicados, que están aquí presentes, e tamén os que nos seguen a través de streaming, pois todas as temáticas, todos os estilos, todos os intérpretes, os creadores, os instrumentos, os espazos, a difusión, o ensino, as asociacións, a xestión, os certames, as axudas públicas, a historia, etc., dá para cubrir varios océanos. Digo, non o digo a modo de disculpa, sino simplemente, como decía antes, para fixar posición, porque o feito de que non estivese non quere decir que nós non sumeramos que estaba aí. Primeiro. E logo, porque sucesivamente nas deliberacións destas seccións van iluminándose progresivamente espazos que nós non queremos que queden na sombra ni no esquecemento. E agora aí toco ollas. É posible que eu volva a tocar dentro de pouco, como é posible que pase unha dúcia de anos antes de que eu volva a tocar, pero aquí estamos en calquera caso, non? Tamén un pouco para que vexa tamén cal é a magnitude das tarefas que nos concirnen continuamente, simplemente no prazo de un mes contado a partir de hoxe, esta sección, e non a parte de todas as demais, ten ao seu cargo as dramatuxas itinerantes que nos levarán a Vigo e a Porto os días 10 e 11. Temos tamén da xuntanza anual que temos todos os anos a mediados do mes de novembro en Vilalba co Instituto de Estudios Chairegos, unha das persoas presentes xa ten estado ali representado tamén o Consello, que se dedica neste caso a patrimonio material e inmaterial sobre todo, e hai un espazo dedicado tamén á tradición oral e á transmisión a través de non só de mulleres, pero tamén mulleres, neste mes de novembro. O día 19 teremos todo o día dedicado ao Centro Dramático Galego, que, bueno, estivo de aniversario, non hai tanto tempo, que forma parte desta revisión que nos queremos facer dos grandes centros de cultura creados co inicio do autogoberno galego. E o día 24 temos a foliada na escola, estamos no ano das pandeireteiras e a transmisión da música oral, pero tamén nós tiñamos xa feito aquel Aprendedeme a Cantar,
que agora, bueno, pues a través dunha unidade didáctica queremos tamén presentar e haberá tamén unha xornada dedicada á foliada na escola o día 24 e o día 3 de decembro inauguraremos unha pequena exposición itinerante dedicada a pandeiretas, unha xornada tamén dedicada pois, á recuperación e actualización dun instrumento musical que está na nosa tradición desde hai tanto tempo. Quero dicir que isto só dentro do prazo do mes e dentro da sección de artes escénicas e musicais e audiovisuais. E máis paso a palabra que se Naomi, que é a coordinadora da sección. Ola, pois moi boa tarde a todas e a todos. Dende a sección de artes escénicas, musicais e audiovisuais, en verdade que vos damos a benvida de todo corazón. Xa era hora que estivera tamén o jazz aquí nesta sala, e diso tratamos en varias xuntanzas ata que chegou o momento xa de facelo posible. Bueno, para iso, naturalmente, contamos con Ramón Piñeiro, que forma parte da sección, e que trouxo da man a Félix. Nos tiñamos claro na sección que o que queríamos era facer unha pequena análise dentro das nosas posibilidades, unha pequena análise da situación do jazz en Galicia, dende tres perspectivas: dende a perspectiva didáctica, porque o jazz está nos conservatorios, pero o jazz tamén está en escolas non regradas con moitísimo prestixio, non? Pero tamén dende a perspectiva da creación, porque, bueno, non sei, como non sei de jazz, non quero dicir que hai jazz galego, pero o jazz que se fai en Galicia é moi bo, eso é evidente. Tamén, ademais dende unha perspectiva da creación, pois tamén está to que é a exhibición, a distribución do jazz en todos estes festivales que se dan ao longo de Galicia, pero tamén nas míticas salas que existiron ou existen. Entón, era necesario facer un estado da cuestión de como está o jazz agora mesmo e que é o que precisa o jazz, que é algo que tamén nos gusta na sección pois falar, non? Que é o que precisamos a xente da creación dende as institucións ou dende o máis cotiá. E máis nada, espero que cheguemos a conclusións, que cheguedes a conclusións enriquecedoras para nós, para o Consello e para toda a xente do jazz. E sen máis, moi rapidamente xa pasolle a palabra a Felipe. Boas tardes, eu son Felipe Villar, estou aquí un pouco porque Ramón me invitou, un pouco en calidade, supoño que de músico en activo, máis ou menos en activo, organizador dun festival tamén, e docente, que son un pouco os temas que ímos tratar aquí neste debate, non? Primeiro, moitas gracias ao Consello Jazz por abrir as portas, Consello da Cultura Galega, perdón, que xa estou adueñando, pero non estaría mal. Non é un mal alias. Empezo forte, non? Xa vamos a empezar. Moitas gracias ao Consello da Cultura Galega, gracias aos asistentes e, sobre todo, gracias tamén aos participantes das mesas redondas. Creo que reunimos un bo elenco e, sobre todo, representativo do que todo o que representa o jazz nesta comunidade. Espero que debatamos e que cheguemos a algunhas conclusións e que logo disfrutemos un pouco da música tamén. Moitas gracias. E, bueno, boa tarde. Eu penso que, efectivamente, era hora de que os espazos institucionais tamén tomen conta de certas culturas vivas que atravesan o día a día do noso facer, das nosas cidades, das nosas preocupacións, de pequenas empresas, de grandes músicos. Eu penso que o jazz, na verdade, xa leva máis de 100 anos que chegaron esas influencias e comezaron a confluir a influir na música galega. Pensemos no Charleston, no Foxtrot, ou na batería xa nos anos 20, ou unha influencia, non sei, nas bandas de música do swing dos anos 40. E, en todo caso, nos últimos 50 anos se foi cocendo a lume lento e con un traballo meritorio por parte dos músicos, con prácticamente todo en contra, conseguiron
criar unha escena de altísima calidade, criar tamén unha pequena economía en torno aos seus faceres. Aí están os festivais, aí están as escolas, aí hai pequenas asencias de management, de incluso disqueras, por que non? E, bon, penso que sí, que é un día de celebración, penso que para toda a xente implicada no mundo do jazz e tamén para o Consello, de que conflúan estes dous mundos e que de alguna maneira entren estas preocupacións dos profesionais do jazz na senda e na consciencia global un pouco das institucións que nos representan, non? E de que nos poden acompañar. E eu estou contentísimo da resposta que tivemos por parte de todas as persoas que convidamos e por parte, como digo, do propio Consello que abrira as súas portas a que esta xornada, que espero que sexa a primeira acción de outras e que veñan outros asentes e que o enfoquen de outra maneira, pero que de alguna maneira chegue para ficar, non? E que lle demos uso a este instrumento fantástico que temos aquí, porque realmente é extraordinario, un piano maravilloso. O sea, vamos a ter a oportunidade de escoitalo nas mans de Sunil e vai a estar tamén acompañando Miguel Xoani, creo que vai a ser un feche fantástico poder rematar con música en este espazo. E pola miña parte nada máis. E vamos a darlle paso, que penso que salle do paso eu, verdade, a Eva Moreda. Eva, quizá hai persoas que non a coñecedes porque non é un nome que igual sone no ámbito do jazz especificamente e entre outras cousas porque desenvolve a súa actividade profesional fora, está en Glasgow onde é musicóloga, profesora na universidade e se ten sinalado pola atención ás músicas contemporáneas e tamén incluso literariamente se ten interesado polo jazz, forma parte da súa vis profesional máis académica e tamén creativa e penso que pode ser un ollar fantástico desde dentro e desde fora ao mesmo tempo para facer un pouco de memoria e decirnos en que punto estamos antes de pasar aos debates concretos. Así que pola nosa parte penso que nada máis e deixamos a mesa a Eva. Bueno, boas tardes a todas. En primeiro lugar, agradecerlle ao Consello e a Chito e a Felipe por terme invitado a ser parte desta xornada, se non só iso, senón a abrilas, cousa que, en certo sentido, me intimida un pouco, porque, como dixo Chito, eu non son, digamos, unha axente central ou sequera periferal no sistema de jazz en Galicia, pero aínda máis por iso pois agradezo que se me teña convidado non pois para achegar unha perspectiva que, bueno, que espero que polo menos sexa de algún interese, non? Bueno, cando despois de convidarme Chito, non, obviamente pois empezando un pouco a barallar, non, pois de que falar, como intervir, unha xornada sobre jazz en Galicia, e sendo Galicia un país no que non vivo desde hai 20 anos, houve unha lembranza, unha memoria que me veu á cabeza case inmediatamente cando empecé a pensar temas como jazz, escena, se lle quere chamar así, traballo, o tema de, bueno, a música como traballo, precariedade, un país, unha nación pequena como Galicia. Entón, todas estas ideas, todos estes conceptos, pois me remitiron a cando eu cheguei a Escocia, que foi no 2012, despois de ter obtido unha praza de profesora na Universidade de Glasgow. Entón, eu lembro que esos primeiros meses, non, que eu estaba, pois, obviamente, intentando pois coñecer o máis posible dese novo país, desa nova cultura, unha das cousas que se cadra máis me chamaron a atención
pois foi a vitalidade, polo menos aparente vitalidade, falarei diso máis tarde, pois da escena de jazz en Escocia. E non só no que respecta á presenza de festivais, oportunidades educativas, institucións, etc., senón que se cadra o que máis curioso me resultou é que eu percibía pois, como unha certa identificación entre jazz e identidade nacional escocesa, non? Pois que un pouco se falaba moito non de que Escocia era o sitio ou un dos sitios nos que pois había que estar, polo menos no contexto británico-irlandés, para escoitar jazz, para tocar jazz. Lembro tamén pois, de notar pois, que había se cadra unha certa sensación de que o jazz pois, era unha das músicas non que forman parte ou que formaban parte da diversidade musical de Escocia. Esta percepción, teño que dicir que tamén está un tanto influída, non hoxe entendo mellor, estaba un tanto influída polo lugar no que traballaba eu, e falarei un pouco máis diso. Pero semella interesante en todo caso traer un pouco a Escocia a este contexto como se cadra como caso de estudos polas semellanzas e diferenzas que se cadra poderíamos establecer con Galiza, non? Obviamente, os dous son países non que por razóns históricas se cadra pois obvias, comprensibles, foi a música tradicional a que se lle deu, pois digamos, o papel primordial non a hora de construir a identidade nacional. É dicir, se escoitamos as palabras música e Escocia, nos din que, digamos, o primeiro que se nos ven á cabeza, pois seguramente se nos virá á cabeza un gaiteiro, non un piper, sobre todo se pensamos nun público, a ver, este público é un pouco especial porque somos todos músicos, sabemos un pouco máis, pero sobre todo se lle dicimos a unha persoa así que atopemos aí agora no Obradoiro, pois dirán, pois é un piper, non un gaiteiro. Se cadra, pois, mesmo algúns pensarían no pop indie dos anos 90, Belle Sebastian, este tipo de cousas, pero nisto seguramente pois non pensemos tanto, non que obviamente un combo de jazz, pois no castelo de Edimburgo, non? Pero dentro de Escocia, non, en certo sentido, dentro do Reino Unido, ou, digamos, Reino Unido e Irlanda, así por dicir a unidade, esta asociación entre identidade nacional escocesa e jazz, pois sí que funciona, que é do que falarei no relatorio. Outro aspecto interesante, non? No que penso que tamén se pode buscar material para a reflexión en comparación con Galiza, pois é o balance entre apoio institucional e voluntarismo. Quero dicir, ata que punto esta conceptualización nacional pois é algo que está impulsado desde as institucións ou algo que nace desde a base ou mesmo se cadra desde unha elite cultural que non é institucional, pero é elite non en certos sentidos. Tamén se pode falar moito disto. Eu non quería estenderme así demasiado na parte máis teórica ou conceptual, pero sí que quería poñer na mesa un par de referencias que penso que poden explicar ou contextualizar o que vou dicir a partir de agora. A hora de falar de identidade nacional, son referencias inexcusables Benedict Anderson e Eric Hobsbawm. Entón, Benedict Anderson fala da nación como comunidade imaginaria no que os vínculos entre as diferentes persoas, estamos falando de millóns de persoas, mesmo en nacións pequenas como Escocia ou Galicia, entón, pois é imposible, obviamente, non coñecer a todas esas persoas e sentilas a todas partes da parte da túa comunidade nacional. Entón, esta vinculación pois ten que darse a través dunha serie de xestos, de cerimonias, de imaginarios comuns, etc. E logo, por parte, Hobsbawm fala da invención da tradición, é dicir, que cando as nacións aparecen no século XIX, pois vense na necesidade de fundamentar a súa legitimidade apelando ao antigas que son, normalmente. Entón, pois leva a que se inventen tradicións que se consideran axeitadas para demostrar esta permanencia histórica, non? E ás veces sí que hai unha invención literal, unha cousa que non existía, invéntase da nada, pero en realidade as máis das veces non se trata dunha completa invención, senón máis ben de institucionalización, é dicir, collese algo que unha práctica, unha actividade, unha festa que xa existía, que xa a xente andaba por aí facendo algo, e o que se fai realmente é formalizalas, estandarizalas, dotalas de contido, ligalas ás institucións, etc.
É dicir que realmente tanto Anderson como Hobsbawm temos no centro esta idea de que calquera identidade nacional pasa por un proceso de construcción, o sea, non é algo que emerxa espontaneamente, non na maioría das veces, senón que este proceso pois, é impulsado en maior ou menor medida polas institucións, tamén ritualizado ata certo punto, é dicir, moitas veces o que importa é a repetición de actividades, de xestos, non? Veume moi ben, en realidade, veume moi ben o que se dixo na mesa inaugural, non, de que esta é a primeira vez non que se fai unhas xornadas ou un evento relacionado co jazz no Consello da Cultura Galega, porque isto tamén é importante, no sentido de que se hai un organismo que é o Consello da Cultura Galega, pois pódese pensar, non, ou pódese imaginar que este Consello, pois para ben ou para mal, vai actuar un pouco como gatekeeper, o sea, vai ter algo que dicir no que conta como cultura galega e o que non conta, non? Entón, ao mellor, esta idea de que o jazz por primeira vez ten presenza non neste ámbito, pois igual nos está empezando a querer dicir algo non do papel que o jazz considerase cultura galega ou non, ou é unha cousa diferente, etc. E si que, a ver, en realidade, pois moitas veces, como saberedes, nun paradigma no que nos movemos a nivel internacional, non falo só de Galicia ou de Escocia, pois moitas veces non pois as actividades culturais, as manifestacións culturais que se consideran nacionais, representativas da cultura nacional, pois cada logo son as que máis oportunidades teñen de recibir apoios institucionais, económicos, etc. Entón, o que vou falar nesta charla vai ser de 4 áreas nas que penso que se poden ver algún destes procesos de institucionalización, de formalización en relación co jazz. Ás veces con máis éxito, ás veces con menos éxito, ás veces se cadra ides poder ver un paralelo con Galicia pois como bastante facilmente e ás veces menos facilmente, entón eu intentarei falar de todas estas cousas, pero tamén non sei se ao final se había, pois, eu intentei preparar a charla de xeito que houvese un tempo para unha quenda de preguntas, non sei se está previsto, pero algúns destes paralelismos ou comparacións ou ideas que poidan xurdir, pois tamén se poderían poñer en común se houvese oportunidades para isto, non? Entón, a primeira área da que vou falar son os festivais de jazz, que tamén van ter unha presenza aquí nunha das mesas. Escocia é un país cuxa vida cultural se considera moi festivalizada e, de feito, mesmo se atribúe á cidade de Edimburgo pois ser a primeira cidade que comezou a tendencia de festivalización da vida cultural a nivel global a partir da Segunda Guerra Mundial. Todos coñeceredes, imagino, o Festival de Edimburgo, que se celebra desde, penso que o 51, estaba comentando un dos participantes no xantar, pero se non o 51, pois é 50, 52, é dicir, en plena posguerra. O Edinburgh Fringe, o Festival de Literatura, e o festival, tamén hai un festival de jazz and blues, que é un dos 8 festivais de jazz que se celebran en Escocia actualmente. E aquí tedes a lista de festivais, si, os que un pouco siguen activo, non? Pois cunha continuidade, non? O que me semella interesante aquí pois é un pouco tamén investigar a historia de algúns destes festivais, porque podemos atopar exemplos de algunhas das cousas que dixen antes, é dicir, por unha parte está este equilibrio ou ás veces mesmo tensión entre voluntarismo e actividade institucional, e logo, por outra banda, pois esta tensión tamén entre un desexo de importar prácticas, en principio, foráneas e, ao mesmo tempo, de construir algo propio e algo que exprese, de algún xeito, a identidade, non? E tamén, atopamos fluctuacións entre unhas cousas e outras ao longo da historia destes festivais. Entón, vou falar, sobre todo, dos festivais de Edimburgo e Glasgow, que son os máis numerosos, os máis prominentes. O Festival de Edimburgo nace no 79, ao comezo como unha especie de imitación do Festival de Dixieland de Sacramento, é dicir, está como moi circunscrito a ese tipo concreto de jazz,
importado, así por así dicilo, por parte pois, dun músico local que tiña moito interés por este xénero, unha iniciativa pois, un pouco privada non? Neses primeiros anos, vai seguindo por esa liña non? De Dixieland, pero o que me semella interesante é que a medida que avanza os anos 80, pois o que se ve en Edimburgo e realmente en todo o Reino Unido, como se cadra poderedes imaginar, pois nos 80 péchanse moitos locais de música en vivo, o sea, as oportunidades de escoitar música en vivo diminúen moito. Isto está conectado, pois, co thatcherismo, cunha, bueno, xa poderedes imaginar, cunha, digamos, un neoliberalismo non pois brutal. Entón, o que sucede en Edimburgo, que me semella interesante, é que o festival empeza a diversificarse, o sea, xa vai acollendo máis tipos de jazz e un pouco absorbe esa demanda de música en directo. É dicir, a xente que o mellor quedarase en locais aos que poder ir, e non simplemente para oír jazz, senón simplemente para oír música en directo, pois agora atopan no tempo limitado, iso sí, no que se celebra o festival, pois atopan como unha válvula de escape non para esas ansias non de escoitar música en directo. É dicir, a min o que, digamos, co que me quedo eu é que temos un exemplo dunha iniciativa que é en principio privada, que está como, a ver, o obxectivo principal pois é a promoción da propia música ou dun xénero moi específico dentro do jazz, e así dun xeito un tanto azaroso, pois adquire unha función máis social, máis relacionada co desenvolvemento da cidade, non? Obviamente, aí tamén entra, diría eu, aí tamén entra unha certa componente de identidade nacional no sentido de que en Escocia este neoliberalismo que un pouco lles arrasa as cidades, eles moitas veces o ven como unha cousa como moi allea a eles, non é unha cousa que ven de Inglaterra, que eles pois nin votaron por Thatcher, nin se sinten moi identificados con esas políticas. Entón, un pouco tamén cabe imaginar non que o Festival de Jazz de Edimburgo pois tamén se asocian esas connotacións positivas non de regeneración urbana pois nun contexto pois como moi que eles sinten pois como moi hostil non para eles. O Festival de Jazz de Glasgow, curiosamente, pois tamén nace dentro deste mesmo contexto, ainda que ten un percorrido un tanto diferente. Igual sabedes que Glasgow era unha cidade moi industrial, non? E justamente por iso se ve aínda máis afectada polas políticas de Thatcher, non que Edimburgo, porque toda a industria pois lle la pechan, queda un montón de xente no paro, bueno, é un desastre, non? Entón, pois, nesta situación pois tan dramática, no 86 ten lugar unha reunión no Concello de Glasgow, e desta reunión sae a idea de organizar un festival de jazz, non? E por que un festival de jazz? Bueno, pois danse 4 razóns de por que jazz e non outra cousa, non? Estas razóns son pois converter Glasgow nun centro de jazz a nivel europeo, consolidar o público local de jazz, non? Dar traballo aos músicos de jazz da zona e atraer turismo, non? Entón, como poderedes ver, é unha mestura de obxectivos, algúns miran cara adentro, non? Un pouco de dar traballo aos que xa están aquí, mover un pouco así a economía, e tamén, claro, cara a fora, non? Pois atraer xente que se poida ver interesada por este tipo de cousas, non? Sobre todo, tamén o que eu destacaría é que o nacemento deste festival de jazz é parte dun grande proceso de resignificar a cidade de Glasgow. É dicir, aquí, en vez de falarse cadra de identidade escocesa, tamén estamos a falar de identidade dunha cidade en concreto dentro de Escocia. Glasgow, como xa vos dixen, tiña fama de cidade industrial, non só industrial, senón tamén unha cidade pois perigosa, un tanto violenta, unha cidade pois que tocara a fondo non con toda esta reconversión industrial. Entón, pois nesta época o goberno local, o goberno municipal de Glasgow era moi consciente de que facía falta un cambio de imaxe, non? E normalmente considerase que unha parte importante deste cambio de imaxe pois foi a capitalidade europea da cultura para Glasgow no ano 90. O sea, estamos falando da mesma época. 86 falase do Festival de Jazz, no 89 celebrase a primeira edición do Festival de Jazz, no 90 é a capitalidade cultural. Entón, pois,
un pouco son procesos que están un pouco correndo en paralelo, non? Obviamente, pois, o jazz tamén tiña unhas connotacións de música, pois, dun certo nivel, non? Para públicos, digamos, cun certo nivel cultural, que actúa un pouco como antídoto, non? Desta imaxe de Glasgow como cidade, pois, como moi violenta e moi industrial. Un tema para min interesante e para o que non teño unha resposta feita, pero intrígame tamén que como parte deste proceso de reconversión aparece tamén eventualmente un festival de música tradicional que é o Celtic Connections, que aparece no 94. É dicir, a min o que me chama un pouco a atención é que cando empezan a pensar que podemos facer para revitalizar esta cidade escocesa, pois non pensan en música tradicional, que igual era o que nosotros pensaríamos se fósemos escoceses, senón que pensan no jazz primeiro. Poderíamos buscar moitas razóns, unha delas pode ser simplemente pois, a casuística, non? No sentido de que os músicos de jazz se cadra estaban exerciendo máis presión que os de música tradicional, ou escoitáronos máis facilmente, pero tamén me semella interesante pensar un pouco desde a identidade tamén, non? No sentido de que, a ver, para nós pensamos nos gaiteiros ou pensamos na lingua gaélica e pensamos igual en toda Escocia, pero dentro de Escocia pois, é unha música máis asociada ás Highlands. Un pouco había esta idea de que Glasgow non é parte diso, Glasgow é outra cultura, é as Lowlands, o cal, hoxe en día, sábese que é un pouco máis complexo que iso, pero seguramente a finais dos 90 pois aínda seguía viva esta idea non de que un festival de música tradicional pois se o faz, tens que facelo nas Highlands, pero en Glasgow tens que facer outra cousa, non? En lugar diso optase primeiro polo jazz, logo sí que chega a música tradicional. Tamén me semella interesante que nos seus primeiros anos o festival chamábase Glasgow International Jazz Festival, logo 10 anos máis tarde a palabra international desaparece, pero polo menos nos primeiros anos había un pouco esta ambición non de situarse na escena internacional, o cal non rematou realmente de cumplirse porque a meirande parte do público que acode ao festival pois ou ben de Glasgow, de Escocia, do resto do Reino Unido, pero internacional pois non se cadra non tanto, non? A segunda área da que vou falar son as das orquestas de jazz, non? Orquestas nacionais de jazz. Entón, a Scottish National Jazz Orchestra naceu no 95, que non sei se vedes así ben de todo, pero é unha formación máis ben de Big Band, creo que non collín a mellor foto. Sí que é unha iniciativa que nace a partir do voluntarismo, máis que da iniciativa gubernamental, a pesar do nome, non? Porque se cadra nos temos un pouco a idea de que se usa esa palabra nacional nun nome, pois o goberno autorizouche a facelo ou polo menos está enterado, pero isto nace a partir da iniciativa privada do saxofonista Tommy Smith e non recibiu a primeira financiación pública do Scottish Arts Council ata 1998, é dicir, 3 anos máis tarde. E sigue un pouco tamén sobrevivindo de xeito tamén máis ou menos voluntarista ata o 2010 e a partir de entón pois sí que empeza a recibir máis axudas, empeza a profesionalizarse máis, no sentido de que hai unha xestora, non? Os músicos tampouco non é un traballo a tempo completo, senón que fan outras cousas, non? Actuacións, educación, etcétera. Pero a min interésame este uso da palabra national no nome da orquesta, non? Como xa dixen, a nós, non sei, se cada nos pode chocar un pouco, non? E penso que aquí sí que podemos ver un pouco esta idea de orquestras nacionais, ou sea, orquestras de música clásica nacionais. Esta é unha idea que ven da música clásica e do século XIX, non? No sentido de que esténdese esta concepción de que a vitalidade ou mesmo o valor musical dun país ou dunha nación se mide na súa capacidade de financiar e de soster unha orquestra, non? E penso que tamén o vimos en Galicia, non? Nos anos 90, coa Orquestra Sinfónica de Galicia, Real Filarmonía, había como esa sensación de que como temos unha orquesta sinfónica nacional, digamos, pois xa Galicia está no mapa da música clásica. Entón, pois, este pulo por crear unha orquestra de jazz que se poida chamar nacional, pois eu penso que tamén, paradoxalmente, se cadra, non? Pois ven un pouco desas ideas
son da música clásica e que veñen do século XIX, non realmente, aínda que sigan, en certo sentido, sigan moi vivas. No 2002 aparece tamén a Scottish National Youth Jazz Orchestra, que é unha iniciativa para rapaces e rapaces de entre 12 e 24 anos, e que é máis formativa, non, no sentido de que é para darlles unha oportunidade a esa rapazada, non, de tocar nunha formación de Big Band, fan xiras, non, por Escocia. E tamén, claro, tamén iso é unha iniciativa que desde o Reino Unido se comprende moi ben, porque tamén hai moitas orquestas clásicas de mocidade, non, que un pouco sen o mesmo formato de facer como un campamento que ensaian, logo levan as obras por unha xira. Entón, tamén, paradoxalmente, non, este intento de construir identidade nacional mediante orquestas de jazz eu vexo moi relacionado, non, co que ven da música clásica. A terceira área da que vou falar é a de formación e educación, e tamén este é un área, non, no que vemos con moita frecuencia esta conexión entre educación musical formal e identidade nacional, o sea, tamén desde finais do século XIX, seguindo o modelo do Conservatorio de París, pois hai constantes iniciativas por crear conservatorios nacionais en todos os países, en todas as nacións. Tamén se viu en Galicia cos graus superiores, non? Hai uns anos. Entón, tamén se considera, digamos, a idea subxacente, non, é que esa institucionalización da educación musical é o primeiro paso para o desenvolvemento dunha música nacional ou dunha cultura musical nacional, non? Entón, o Royal Scottish Conservatoire ofrece a carreira de BMAS in Jazz, que sería como un grau, o sea, é unha formación de grau de 4 anos, desde 2009. Tamén ten música tradicional escocesa, tamén ten, obviamente, toda a música clásica, tamén ten teatro musical, non? En este sentido, tamén, obviamente, en Galicia existen seguramente todas esas especialidades, se cadra menos, excepto teatro musical, non, nestes momentos. O que resulta, se cadra máis interesante, non, polo menos para min, é o xeito en que o jazz está presente ou non noutros sectores de educación. É dicir, ti podes ter un grau en jazz, pero se non tes outras cousas a outros niveis de educación, pois igual ao grau en jazz só van ir 4 persoas, non, que polas circunstancias que fosen se familiarizasen co jazz polos seus medios, non? Novamente aquí o que penso que hai, non, pois non hai unha decisión institucional de introducir o jazz no sistema educativo, o sea, non é dicir, non é que un ministro ou un conselleiro diga, pois hai que introducir o jazz, senón que o que vemos é iniciativas de particulares tamén, pero o que me semella interesante é que estes particulares toman vantaxe da relativa liberalización curricular que se dá no Reino Unido e non son Escocia. Por exemplo, na educación secundaria escocesa existe a música como materia, pero o xeito en que está formulado o programa, o currículo, é moi amplo. O sea, non din, pois tes que dar o tema de Bach ou de Miles Davis, non, é como moito máis amplo, máis centrado en competencias que lles chamaríamos nós. Nese sentido, hai máis espazo para a personalización por parte tanto do profesorado como do alumnado, non? E isto a nós se cadra pode nos sonar moi ben na práctica, no sentido de que se un profesor ou unha profesora quere introducir improvisación de jazz, pois pode facelo, non está limitada por ter que dar Mahler ou o que sexa, pero obviamente tamén ten a súa cara B, digamos, que ao final esta personalización ou mesmo a calidade do ensino quedan moi a mercede dos recursos cos que conte o centro ou o profesorado, non? Claro, neste sentido, pois, se non che toca o mellor un centro ou un profesorado que teña interés no jazz, pois non o vas ver, non? En este sentido, neste contexto, a presenza do jazz na educación secundaria aínda é reducida, non é o xénero máis representado. O que está entrando máis últimamente son outros xéneros populares, o pop, sobre todo, non? A música tradicional tamén está moi ben representada, pero sí que hai unha porta de entrada pola que un alumno de secundaria, de bacharelato escocés, podería, en teoría, e algún sofán, podería presentar unha improvisación de jazz como parte da avaliación que
do que sería o seu segundo de bacharelato, non? Con respecto ás universidades, que é a parte que máis coñezo eu, a que me toca máis de preto, tamén hai particularidades con respecto ao sistema español ou sistema galego, non, que ven sendo o mesmo. Sobre todo que as universidades teñen máis independencia a hora de deseñar o currículo, non hai materias troncais que che impoña o Ministerio. Ao mesmo tempo, unha diferenza para mí fundamental é que nas universidades os departamentos ou facultades de música son de música, non son de musicoloxía, porque en España se ti estudias música, digamos, nunha universidade vas centrarte na musicoloxía fundamentalmente. E se queres tocar ou compoñer, pois vas ao conservatorio, pero no Reino Unido faise un pouco de todo na universidade, non? Desde interpretación, composición, musicoloxía, arte sonora, etc. Entón, en Escocia hai 5 universidades que imparten estudos de música, incluída a miña, o sea, son Glasgow, Edimburgo, Edimburgo-Napier, que tamén está en Edimburgo, Aberdeen, oeste de Escocia, que tamén está en Glasgow, non? E penso que desas 5, estiven facendo un reconto antes de presentar esta ponencia, só a de Aberdeen non ten ningún experto de jazz neste momento na súa plantilla. E penso que simplemente porque a persoa que estaba ali de jazz mudou para outro sitio e non deberon aínda de buscar outra persoa. O sea, é un pouco circunstancial, se cadra. Un pouco a miña impresión, non, despois de levar ali en departamentos pois moitos anos, non, sí que no Reino Unido sí que se considera que se ti tes un departamento de música, unha facultade de música e aspiras a que sexa bo e a que sexa algo, pois hai que ter algo de jazz. Quer dicir, considerase unha especialidade que un pouco que hai que ter, non? E nós temos, o sea, non temos ninguna persoa que se especialice só en jazz, pero temos 3 persoas que fan diferentes cousas dentro do jazz, non? Tamén hai que pensar, por outra parte, que en contraste cun conservatorio, non? Pois un departamento universitario aspira a ofrecer unha formación, digamos, máis holística, igual de facer un pouco de todo, pero sen especializarte en nada, se cadra, non? E claro, que sucede que se ti és un alumno, non, ou unha alumna, e vas a estudar a unha universidade, vas a estudar música a unha universidade, pois vai ser moi difícil que fagas un grau que sexa só de jazz, pois farás algunhas cousas de jazz e outras cousas pois noutros ámbitos musicais, non? O sea, seguramente pola propia distribución do profesorado non vai ser posible, non? Pois que te centres só no jazz. Entón, pois o jazz o que doita ser é unha materia optativa, non? O que a min se cadra me semella máis interesante e o que fago eu tamén, igual me dicides que estou completamente equivocada, non? Pero a min semellame tamén interesante e o sistema británico permite iso, non? Por exemplo, en materias obrigatorias, non, ou introductorias, como pode ser Introducción á Análise Musical, que eu imparto en Glasgow, pois facer un pouco de análise de jazz ao mesmo tempo que análise da música clásica popular e doutras, non? Entón, un pouco jazz entra neste discurso, non, de que é unha das músicas ou dos códigos musicais que compre un pouco, saber un pouco, non? Aínda que, obviamente, non che dá para especializarte, non, niso, non? Finalmente, a cuarta área, non, que me gustaría falar, que se cadra é a única que non está representada en Galiza, non, polo menos que eu saiba. Entón, tamén sería un pouco, non sei, interesante ver o que pensa a xente, non, que é o tema do Scottish Jazz Archives, o arquivo escocés de jazz, non? E a min semellame unha iniciativa interesante, claro, no sentido de que é outra iniciativa, non, que apunta cara a esta idea de vincular identidade escocesa e jazz, e xa desde o nome do arquivo, non? O sea, non lle chaman arquivo do jazz, o arquivo do jazz escocés, non? Entón, esta é unha iniciativa, pois tamén, en principio, voluntarista, non? Se vos metedes na web, eles piden doazóns. Eso é moi británico tamén, o de micromecenazgo, ali xa o inventaron hai un mogollón de tempo, entón, pois, doazóns. Non atopei ningunha probas, non, de que teñan financiación pública, o sea, non atopei ningunha
lles desen, pero teñen vínculos con institucións como as universidades, a Biblioteca Nacional de Escocia, etc. E iso, claro, é unha cousa que tamén me semella interesante, o sea, no sentido de que agora mesmo as universidades británicas ou escocesas non pasan polo seu mellor momento financiero. Eu tamén dirixi un pequeno arquivo non de jazz que tiñamos no meu departamento. E claro, a universidade non che vai dar cartos, digamos, para digitalizar ou para ter unha persoa ali, un arquiveiro, a non ser que te presentes a financiación competitiva, e algunhas veces poden darcha. Pero claro, o feito que, por exemplo, neste arquivo hai varios académicos de Edimburgo, de Aberdeen, se son persoas que teñen un traballo, digamos, fixo e poden, como parte do seu tempo de investigación, dedicarse a construir isto, mira, xa tes unha estabilidade que obviamente non é ideal, pero, bueno, sí que hai unha certa estabilidade nese sentido. Entón, este arquivo, de momento no que consiste é que teñen materiais procedentes de doazóns, de particulares, sobre todo fotografías, algún vídeo. Na súa web din que están digitalizando material. Non atopei demasiado material digitalizado, algunhas fotos, algúns audios, novamente, imagino que esta precariedade tamén dificulta un pouco, pero a mí o que me semella interesante é como un pouco esta idea de ir creando unha certa memoria do jazz en Edimburgo. O que sí me parece extremadamente interesante é que tamén gravan entrevistas de historia oral con persoas que tiveron relación co jazz en Escocia, o sea, xente que xa igual se está chegando un pouco así ao final da súa carreira ou da súa vida, entón faise unha entrevista con eles para que un pouco compartan todas esas lembranzas e que quede un pouco iso aí, non? Sí, entón, digamos que o que me semella máis prometedor ou máis interesante é tamén un pouco esta idea de que é un arquivo que non simplemente recibe materiais e os preserva, senón que tamén crea materiais, o sea, tamén se esforzan por crear estas historias, estas entrevistas, documentalas, e un pouco crear esta memoria compartida do jazz en Escocia, que xa dixen que me semella que se cadra en Galicia non existe de momento nada semellante, xa me corrixiredes se estou equivocada, pero que tamén me semella sumamente importante a hora de establecer este vínculo entre jazz e identidade nacional. Xa vou rematar cunha breve reflexión. Entón, en Escocia, como small nation, nación pequena, constantemente preocupada por redefinir e establecer a súa identidade, eu penso que se pode dicir que nos últimos 40 anos o jazz empeza a ser considerado cada vez máis como parte desa identidade. E mesmo houve algunha que outra iniciativa de vida moi breve tamén, pero do goberno escocés levar a músicos de jazz escoceses ao estranxeiro, tamén como parte do programa cultural escocés no estranxeiro, pero xa digo que non durou moito. E penso que sí que é relativamente doado un pouco ver como o jazz como música pode encaixar con certos valores que hoxe en día se consideran parte da identidade escocesa. O sea, por exemplo, a apertura cara ao mundo. Estaba dicindo ya un dos participantes no xantar que a identidade escocesa é curiosa, porque moitas veces se definen por oposición a Inglaterra. É dicir, todo o que sexa Inglaterra, nós somos o contrario. E isto, a ver, exaxero un pouco, pero non moito, E claro, hai un pouco a idea de que Inglaterra son máis pechados, máis insulares. Estaredes vendo, imagino, estes días hai todo este rexeitamento da emigración, todo este racismo, que desde Escocia ven como moi inglés, o sea, eles non se consideran parte diso, obviamente hai tamén racismo e racistas en Escocia, pero sí que se cadra eles intentan proxectar máis unha imaxe de apertura, de atlantismo, mesmo se lles quere chamar. Obviamente, o jazz, tanto coas súas orixes en Estados Unidos, pero tamén se do Eurojazz, Entón, un pouco o jazz, eu penso que lles encaixa
nesta idea do que queren ser, non? E tamén penso que lles encaixa bastante ben pois un pouco esta idea de democracia, de horizontalidade. Este é un tema, eu xa sei que ben complexo, non? E sobre todo sacalo neste foro, pero sí que ás veces pode haber unha idea que xa digo que se cadre un pouco superficial, un pouco así simplista, non? De que pois o jazz como é máis improvisado, se cadra hai máis democracia que nunha orquestra sinfónica, que tes un director, etc. A ver, isto é moi simplista, xa o dixen, pero un pouco tamén, que eu penso que por aí tamén lles pode encaixar un pouco mellor o jazz nesta identidade nacional que un pouco queren construir, non? Tamén considero poñer sobre a mesa, non, e máis nun foro como este, non, e xa esta vai ser a última componente da miña intervención, esta certa viraxe do jazz cara á institucionalización e a asociación coa identidade nacional, pois tampouco consegue solucionar varios dos problemas que atinxen a realidade e o día a día dos músicos, non? Hai un informe recente de Sarah Rein e Haftur Medwe. Neste informe ponse de manifesto que un dos grandes problemas novamente é a precarización, escasa estabilidade laboral, certo sobredimensionamento, non, pois de algunhas das iniciativas que falei aquí, os festivais, as orquestras, si, pois dan traballo, mesmo en condicións bastante boas, pero un pouco distorsionan, se cadra, non, pois o resto do mercado, non, hai menos oportunidades, non. Tamén hai unha infrarrepresentación de mulleres, non, pois as mulleres xa están case no 50% das alumnas de jazz no conservatorio, pero nas actuacións predominan os homes, non? Minorías étnicas tamén un pouco unha cousa semellante, non? E tamén, finalmente, moitos músicos tamén falan de que as reducidas dimensións da escena musical do jazz escocés tamén pode levar a abusos de poder e distorsións. Entón, eu obviamente non quería ofrecer unha visión idealizada ou idílica, senón que tamén me semellaba interesante poñer sobre a mesa que, a pesar desta viraxe, pois as dificultades seguen sendo moitas. Moitas grazas. Non sei que hora é, se poden facer algunhas preguntas ou se pasamos, ou se alguén que... Como que irades? Non sei se que alguén... Bueno, mira, eu mesmo quería preguntar polos medios de comunicación. Na verdade, son estes. Se traen o micro. Agora sí. Quería preguntarte polos medios de comunicación públicos, se os hai ou como son, pola presenza da música, ou en particular do jazz, ou tamén polos medios privados, pero, bueno, particularmente polos públicos. Sí, a ver, o certo que dos medios públicos é un sistema un pouco diferente, non? No sentido de que non hai unha TVG, digamos, que emite en gaélico, porque o gaélico é unha lingua moi minoritaria, pero sí que hai a BBC Alba, que é como a canle escocesa da BBC, e tamén teñen unha radio, non? A verdade é que non fixen todo o estudo, pero sí que me dá a sensación de que ali danlle bastante importancia á música tradicional, non? Seguen un pouco con esa idea, non, de que a música máis nacional escocesa é a tradicional, digamos. Nos medios privados, a ver, obviamente, eu penso que como en todas partes do mundo, non, sobre todo a crítica musical está perdendo bastante importancia, non? Cada vez se lee ou se publica menos crítica musical, pero sí que é certo que, por exemplo, o Scottish Herald, que é un dos xornais máis, eu diría o xornal máis importante, sí que segue mantendo críticos, non? O que pasa que normalmente son críticos que fan un pouco de todo, non? Eu penso que se notou por aí, non, que se cadra antes había unha persoa de clásica, ou mesmo dentro de clásica, pois unha persoa de ópera, unha de orquestras,
é unha persoa de jazz, pero agora un pouco a mesma persoa fai un pouco de todo, tamén, obviamente, pois, eu que sei, competindo, sabes, que ao mellor hai un concerto de jazz, pero hai unha ópera e non sei que, pois, ao mellor non hai espazo para todo. Entón, pareceme unha boa pregunta, pero, sabes, a min, eu teño a sensación de que se cadra non está especialmente ben tratado o jazz non neses medios. Sí. Quería saber si existe algún tipo de interrelación entre o jazz escocés con outras músicas, con música tradicional, con música sinfónica. Sí, hai sempre, o sea, hai sempre se ve unha iniciativa, non? Por exemplo, un dos concertos eu diría máis interesantes, non, que escoitei nos últimos anos e foi no Celtic Connections. O sea, o Celtic Connections en teoría é de música tradicional, pero a estas alturas xa entra un pouco de todo. Vi un concerto que era como unha fusión de jazz e violín carnático, música tradicional india. Entón, pois sí que se ven iniciativas, o sea, pero non só de música tradicional ou de música clásica, senón tamén pois das outras culturas non que existen en Escocia actualmente grazas á inmigración, non? Tamén pois, a ver, o tema de jazz sinfónico, así, tamén un termo polémico, non? Pois tamén se ve, por exemplo, na Orquesta Nacional Sinfónica Escocesa tamén fan algún concerto, sabes, sobre todo pois temas de Big Band ou mesmo temas que igual así non son, se nos poñemos puristas non son jazz, pero máis ben Big Band e cousas como esta música así hollywoodiense e tal. O que pasa é que ali tamén as orquestas están moi, a ver, tamén teñen problemas de financiación e tamén sempre están mirando de facer cousas que lle reporte como máis público, non? E a escena de locais que programan jazz, como é? Bueno, en Edimburgo e en Glasgow sí que hai algúns locais, non moitos, non, que sí que se especializan en jazz, non, e que eu polo que vexo teñen unha programación bastante estable, non, durante todo o ano, non digo pois, todos os días, pero sí cunha certa estabilidade. Si logo nos sitios máis pequenos xa non sei, pero, por exemplo, imagino que nas illas eso xa é moito máis complicado non de sacar adiante, non? A ver, o que sí que hai tamén, unha cosa que eu penso que está medio, o sea, bastante ben, é que sabes, como Escocia está como tan diseminada, non? No sentido de que, a ver, sí que máis da metade da poboación vive entre Glasgow e Edimburgo ou as cidades dormitorio, pero claro, logo hai moitísima xente esparexida polas illas. Entón, pois sempre hai como o goberno escocés que financia como xiras, non, que leva os grupos justamente para que nas illas haxe unha vida cultural, non, que igual senón pois non existía. Pero non só co jazz, quero dicir, neses circuitos pode entrar jazz tradicional, ópera, tamén fan como mini óperas así que levan polas illas e polas zonas rurais, sí. Bueno, pois xa pasades. Estamos trabajando en ello. Bueno, pues arrancamos xa. Estamos un poquinho sustos de tempo.
Comezo por presentar aos ilustres compañeiros de mesa. Aquí tedes a Abe Rábade, pianista, pois que todo o mundo coñece xa nestas alturas, pianista, compositor, músico en activo e docente tamén, non só en Galicia, sino tamén en Portugal, na SMAE. Entón, bueno, a súa presencia un pouco está justificada aquí por iso. Temos a Ramón Bermejo tamén, tamén músico, cantante, activo e docente tamén na Escola Estudio de Santiago desde hai moitos anos, un dos precursores do jazz en Galicia, eu penso. Marcelino Galán tamén, outro ilustre que ven un pouco tamén porque representa ao Conservatorio Superior de Coruña, tamén músico activo, docente, obviamente. Entón, o obxectivo desta mesa é falar un pouco de formación e políticas culturais. Non temos moito tempo. Eu vou intentar guiar un pouco, introducir temas e intentar que non se nos vaya o tempo e podamos tocar un poquinho todas as cousas. Por comenzar por educación, un pouco tamén por respeto e porque hai xente que igual non é consciente disto, por enumerar un pouco que é o que existe en Galicia en canto a educación do jazz. E a realidade é que oficialmente só existe o grado superior en jazz. Non existe ningún nivel educativo inferior, só existe o grado superior en jazz, que podemos cursalo en Coruña ou en Valga, non? Creo que hoxe en día en Galicia só hai estas dúas opcións, a pública en Coruña ou a privada en Valga. A pregunta que deixo en riba da mesa é: esta oferta é suficiente para satisfacer as necesidades da comunidade galega, dos músicos, aspirantes a músicos jazzistas galegos? En queira. Dádelle por aí. Eu creo que non é suficiente. Como, bueno, está a Estudio Escola, que imparte grado, é privada, leva facendo un traballo inmenso desde antes que nada, e já desde fai uns anos ten un grado profesional. Grado profesional non en jazz, en música moderna. Pero non é un grado profesional. Eu digo pola parte que toca. Sí, profesional porque creo que é importante. Claro, é moi importante pola parte que toca o superior, porque, por exemplo, no superior de Coruña ven moita xente que toca fai moitos anos jazz, preséntase ás probas de grado superior sin grado medio de jazz, e conta cun 40% menos da nota respecto a outra xente que pode vir do clásico ou non ter unha bagaxe tan ampla en jazz, entrar e non entrar a outra é injusto nese caso. É como un pouco o mundo ao revés, fai falta facer a casa desde abaixo, desde o principio, fíxose ao revés, que menos mal que arrancou e todo, pero fai falta facer os cimentos ben. Certo. E hai un debate previo a ese, non? Que encantoume antes na intervención de Eva, que sacou a colación unha cuestión que nunha manifestación artística como jazz é moi importante ter en conta, non? Ata que punto esa rivalidade mimética, que diría René Girard, é necesaria no jazz? Rivalidade mimética con respecto á música clásica. Ata que punto a academización do jazz é necesaria? Entón, ese é un debate previo á cuestión que está plantexando Felipe. Eu sosteño que non é necesaria, dunha forma radical. Non é necesaria. É dicir, que se implemente ben. E aí estou completamente de acordo con Marcelino, porque cando non se implementa dunha maneira axeitada, ocorre o que ocorre. E no xantar hoxe, nun momento con Chito, falamos do modelo francés academicista e do modelo saxón, moito máis baseado no pragmático. O jazz hai que lembrar que nace como unha música, hai que lembrar onde nace. O jazz nace nun barrio bohemio de Nova Orleans, nun barrio bohemio onde precisamente porque ninguén estaba mirando para ese barrio, poden sintetizarse a tradición clásica europea coa tradición africana. Aí é onde xorde o jazz. Hai que atender que ese milagre que é o jazz, que a fin de contas ten digamos que ten integrados a Apolo e a Dionisos, eso é un milagre. E iso non é academizable. Por iso, daí a miña postura tan radical. Eso é unha praxe que se ensina solamente nun escenario. E eu, nese sentido, é o que penso radicalmente. Que ten que haber actividade didáctica que, digamos, que dea de alguna maneira renda solta a digamos, aquel proceso que é un proceso puramente socrático, é dicir, é un proceso puramente oral,
de transmisión de coñecemento, que é como se transmite o coñecemento. Despois podémolo academizar, podémolo elevar á categoría de orquestra nacional, de conservatorio superior. Hoxe no xantar tiñamos a broma, promovida por min, de que hai que crear dunha vez un inferior de jazz. Inda que é un pouco radical a miña postura, eu creo que a xente que no fondo está no oficio, eu falo do oficio de tocar jazz como falo dun oficio de quen fai zocas ou como falo dun oficio de quen coñece calquera oficio, de verdade desde abaixo, e iso só se ensina na oralidade. O resto está moi ben que exista. Agora, aquí que sodes moitos músicos, sabedes que o que se fai nun concerto é algo que non se pode ensinar nunha academia nin nunha escola, é dicir, hai que ensinalo tocando. Entón, que en paralelo a iso haxa tanto apoio institucional como uns estudios regrados, benvidos, pero non son o crucial, non son, digamos, que o seminal. O seminal é que haxa unha actividade florecente. Por eso lle preguntaba antes a Eva cal é a situación da escena real, de quen se atreve nestes momentos en Galicia, por exemplo, a programar jazz. Dios mío, cantos locales hai en activo que poden programar jazz en Galicia, por exemplo? Entón, se ensinamos de xeito regrado en academias, fantástico, pero eso deberá ser un reflexo dunha actividade jazzística florecente, que onde se dá é no escenario, na grabación. Ese é un pouco o que eu penso. Eu estou de acordo con iso, pero claro, logo na realidade non chegas a buscar un traballo e pídenche un papel, non? Entón, eu falaba, separaba un pouco a ensinanza superior. Estou de acordo totalmente con Marcelino en que, claro, a ensinanza superior está aí, pero como se chega a ensinanza superior? Como te preparas? Estou totalmente de acordo. É un castelo de naipes. Outro é un castelo de naipes. Totalmente. Estou de acordo na política, forma de ensinar jazz, pero non sei, é suficiente, porque tamén asistimos nos últimos anos, desde a nosa xeración, todos os que estamos nesta mesa, creo que estudamos fora de Galicia. Pero creo que todos, porque non había grado superior naquela época, naquela altura. Pero hoxe en día a realidade é que os músicos seguen marchando fora, non? E moitos non voltan, non? E en grande medida, eu creo que é polo que che digo, porque ten que estar artellado todo xunto, é dicir, é como o que decía Eva tamén moi acertadamente antes, é dicir, cando de repente nos pensamos que estamos á vanguarda de país cultural porque temos dúas orquestras sinfónicas. Que é iso? É dicir, e se vamos a ese tema en concreto, é exactamente igual, é dicir, cal é a realidade, a xente que traballa a cultura de base, a xente que traballa a cultura de base e a xente que traballa desde abaixo sabe cal é a realidade musical do país. A realidade musical do país non é a de ser un epicentro internacional, nin en música clásica nin en jazz. Iso é así de claro, e hai que dicilo. Entón, estou moi de acordo contigo en que o que hai que facer é traballo de base. E que despois ese traballo de base acaba tendo unha institucionalización e unha academización fantástico, pero importante o traballo de base. Iso é o que pon as periferias como centros, a fin de contas. E despois veñen, é dicir, eu creo que vivimos un pouco obsesionados coas titulacións. Tamén quise separar un pouco a parte pública da parte privada. Sou consciente tamén do que dixo Ramón de 86 que chegou o estudio, pode ser? A labor que fixo o estudio foi inmensa, dache razón no teu argumento de que a raíz do estudio creo que tamén fai posible que logo haxa un seminario que ti estudas en estudio, non? Sí, son o alumno 7 de estudio. Antes de ir a Estados Unidos estudiche en estudio, e logo viñeche ao seminario, que é outra grande escola que fixo moito ben este país no jazz, tamén provocou que saíran grandes profesionais que logo tamén se formaron, moitos fora, e que son máis opcións para estudar. Pero velaí a tradición oral, é dicir, Marcelino, que vivimos xuntos en Boston naquela época, é dicir, ao final, é dicir, como se cociña isto, acabes dando clases nun centro, non me interpretedes mal, é dicir, eu nese sentido penso que claro que ten que haber unha representación institucional do jazz, ten que estar regrado, eu non estou dicindo o contrario. Agora, o ideal, que aí é onde che dou totalmente a razón, é que estea vertebrado e estea artellado dunha maneira na que o que hai debaixo dun superior sexa tangible. Eu creo que estamos a anos luz de que iso sexa así. Entonces aí, para mí, entonces o tema é, vale, sí, fai falta ese contacto co público, cos outros músicos, en donde? Aí está o tema. En donde? O sea, que como solucionamos ese tema? Porque claro, porque agora cada vez hai menos sitios onde tocar, hai máis xente que quere tocar, entonces, bueno, decir, claro, as escolas pues van xenerando cada vez máis músicos, e non estou falando só do caso galego, non? O sea, ímonos a Madrid ou a Barcelona e está cheo de xente que toca a Cristo e que non teña onde tocar, non? Por suposto que claro que sí, que está pues ese componente do que te falas que é fundamental, non? O sea, que decir,
o contacto cos músicos, cos maiores, non? Que son os que realmente teñen o coñecemento, eso nunha actividade como esta é absolutamente fundamental, non? Pero claro, onde tocamos? Esa é a pregunta. Onde tocamos, claro, o que pasa é que o jazz solamente é unha realidade... Claro, quen ten que, digamos, que incentivar iso? Como se pode incentivar iso? As institucións, non? Penso eu. O sea, dicir, hai unha parte que depende da iniciativa privada, que realmente é a única que sostén a maior parte da actividade agora, exceptuando os 4 festivais que hai, que son cousas moi puntuais, non? Pero durante o resto do ano hai moi pouca cousa. O sea, eu creo que había máis circuitos antes apoiados en actividades dos concellos, non? E que daban acceso a outro tipo de escenarios que non foran só os clubes ou os festivais, non? E que todo iso foi desaparecendo. Estou completamente de acordo. É dicir, eu creo que a solución é unha bendita heteroxeneidade. É dicir, que é o que había antes, o que estás describindo, porque non é, nin todo é público, nin todo é privado. Cal é o problema cando se fai pública a actividade cultural, neste caso jazzística dun país? Que acaba sendo, que irás que non, un elemento de propaganda de quen estea gobernando, quen estea utilizando aquilo, que é o que pasa en todas as artes históricamente. E iso é algo que é un modelo que desde logo non quero. Porque sempre estamos envexando desde aquí o modelo catalán, por exemplo, non? O modelo catalán ten un problema enorme, e o modelo catalán, o problema enorme que baixo o meu punto de vista ten é que se entras naquele circuito va a ser utilizado para un fin político. Queremos ese modelo en Galicia? Dubido moito. Entón, que pasa? Que claro, o terreo é moi ermo. Se non hai aquele apoio institucional, que en Galicia desde logo deixa moito que desexar, o que hai, ao nivel o que estamos falando, quedas en mans de quen por iniciativa voluntariosa, que dirías ti, quere manter a flote o seu local funcionando, véxase Borriquita de Belén, véxase Filloa en A Coruña, os lugares que sabemos, onde hai persoas cun corazón que non cabe nesta sala, que entenden isto desde dentro. Claro, con eso non vivimos. Eu estou de acordo con vos. O tema é que, ao final, cando ciframos a solución do problema nas institucións, temos digamos, que este epifenómeno. Digamos que temos que xestionar este epifenómeno. E é que pode acabar sendo convertido o que facemos en algo que é normativo e é modélico desde un punto de vista político. Creo que eso para o jazz non é algo beneficioso. Que tamén iso é culpa dos músicos tamén. Por suposto. É culpa nosa, non? É dicir, eu sempre defendín que o mundo do jazz vendese fatal. Sí. Non creo que haxa unha actividade musical que se venda peor que o jazz, non? E, bueno, a realidade é esa, é que non se ve que superemos un teito que está aí desde hai moitos anos, non? Leí un pouco tamén a miña pregunta sobre a interrelación con outras músicas, non? Que eu creo que sería un pouco a salvación da actividade jazzística. O sea, que dicir, aquí hai músicos de jazz, ti és un exemplo que fixo interacción con outras músicas, nomeadamente a música tradicional, de forma maravillosa e exitosa, non? E para min falta todavía ese, bueno, e tamén coa música sinfónica, ou Sumra tamén, e outros músicos, non? Entonces falta un pouco esa incentivar ese terreno, non? Que daría, que abriría as portas a outros escenarios, seguramente, non? Estou vendo un pouco ao mellor do tema. Perdade, pero igual centraba máis, porque ao final, claro, eu entendo que todo isto está super entrelazado todo, realmente poderíamos facer unha mesa soa, pero claro, aquí un pouco dividimos en... Sí, por favor. Entón, se atendemos ao apartado de formación, porque tamén todos entendemos que cando os músicos de jazz, estando todos de acordo, creo que no que te dicías de como se forma un músico de jazz realmente, non? Logo está a realidade de que, bueno, pois voume dedicar a isto, non? Que fago? Saco un título de grado, pero as expectativas do título de grado non son para tocar, nadie che pide o título para ir a facer un bolo. Exacto. Son para a docencia, entón aí a miña pregunta era un pouco
é suficiente a oferta tanto para alumnos interesados como cada vez máis titulados que hai en Galicia e Jazz que se dan contra un muro, de que non hai ningunha saída. Hai unha plaza en toda Galicia para todo o instrumento, hai dúas, con sorte. 3 entre a privada e a pública. Entón, é un muro de cristal, non? De pedra ben gordo, non? Entón, Pero hai tantos interesados en estudiar jazz. hai moita xente que se vai fora, non sei, vexo a pregunta aí un pouco, pero... Aquí digo, porque non sei, en Coruña Home, en está Coruña- petado, hai xente facendo cola para estudiar. Queda xente fora, ahora mesmo hai 50, 60 alumnos, e sempre hai renovación, hai moita demanda. E hai unha É razón. lástima o rollo de que non teña unha continuidade por abaixo, que decíades. Realmente- E despois, máis que por abaixo tamén, que pasa despois de todo isto, non? A formación académica, o que decías ti, eu non teño grado superior de jazz. Teño grado superior de jazz que non é válido hoxe en día, o que había no taller de música, o que Eu era... teño un grado superior de jazz en Estados Unidos que está sin homologar aquí. sería outro tema. Despois de moitos anos, e a Xunta non mo quere homologar. E ti, A verdad que preguntarlles por qué. É dicir, é curiosísimo ese É un tema. problema habitual en Galicia. Home, os titulados. e hai unha cuestión que está detrás de por que hai tanta xente de lista de espera na Coruña, o que preguntabas ti, non por que hai tanta xente interesada en cursar jazz. Claro, isto é un tema que ven de atrás. E é unha cuestión que ten que ver co clasismo, pura e duramente. É dicir, a única música oficial que había en Galicia hasta fai ben pouco que o jazz consegue sobrepasar aquel teito de cristal era a música clásica. Entón, o jazz, como sona medio vanguardista moderno, vamos dar esa concesión. É a única maneira na que alguén que queira tocar pop, folk, hasta, que acabou entrando a gaita aquí, está Pilis, por exemplo, non? Ten a praza de gaita no Conservatorio de Ourense, é dicir, pero ao final hai unha avalancha de persoas que queren tocar estilos que non están clasificados como superiores, é dicir, aquí pasa o mesmo que coas linguas, é dicir, hai linguas de prestixio, linguas que non están prestixadas, aquí hai músicas de prestixio, músicas que non están prestixadas, por eso introducía a cuestión académica, porque é fundamental que entendamos que hai praxes, e o jazz é unha delas, que non teñen por que estar mirando constantemente pro académico, porque eso ás veces é dunha pobreza tremenda, se pensamos que é a grande aspiración. Hai outras formas moito máis horizontais e moito máis profundas no fondo de facer cultura. Isto é o que eu penso, por eso, claro, eu sei que nos imos de tema ás veces, pero é fundamental que pensemos en que moitas veces as mesmas persoas que estamos tocando, gravando, facendo conferencias, facendo charlas, facendo coloquios e dando clases, somos a mesma persoa, e isto é herdanza do romanticismo que o separou todo. Separa director por un lado, intérprete por outro, director artístico por outro, arranxista por outro, copista por outro. Non, somos músicos. E é unha reivindicación que tamén deberá ter o seu eco na maneira na que son artellados os programas educativos, non? Entón, a día de hoxe é surrealista, e isto sabédelo perfectamente, é dicir que, por exemplo, hai guitarra eléctrica como especialidade, hai baixo eléctrico, pero non hai piano jazz como especialidade, non? É dicir, en medio. Por qué? Porque, non, xa hai piano clásico. Por que hai guitarra eléctrica? Por que hai baixo eléctrico? Porque o instrumento é diferente. Vale. Bravo. Entón, iso é o que hai que arreglar antes. Claro, eu creo que o cogollo está no grado medio, penso. Porque se queremos alimentar as universidades, se queremos xerar público tamén, eu penso que a educación ten que vir de máis abaixo. Grado medio probablemente tiña que ser tal como está a educación en Galicia hoxe en día como un itinerario máis, non? A partir de certo curso, ti escolles... Pois vou facer superior de jazz, escolles este itinerario. Estado de acordo contigo, ten que vir de máis abaixo, pero ten que vir, perdoade a pastilla, pero que isto para mí é fundamental, ten que vir da man da praxe. Seguro, sí. Isto non podemos pensar en jazz para sacar un título e exercer, non, exércese tocando nun escenario. É que hai poucos sitios, estou de acordo, pero aí onde se aprende oficio. Un aprende a facer zocos facendo zocos, é que non hai outra. Eso, como cando vas a estudiar con alguén, un bo profesor ten que inculcarte isto. Para tocar unha música actitude. moderna, por lo menos. É que é así. Claro, pero é así, parte de aí. O caso, eu creo que imaginadevos que se instaura grado medio música moderna en toda Galicia, en Viveiro, en Ourense, en todos os conservatorios, hai escolas municipais, música moderna, jazz. Eu creo que desaparecen, en moitos casos desaparecería o estatus que ten agora mesmo un conservatorio. Non digo que seña bo nin malo, pero sería como unha revolución total para
que quererían estudiar a xente, eu creo, música tradicional, a xente xoven, a xente nova? Por la miña experiencia... Que quere estudiar? Jazz, sí. Moderno. Claro, sí. Sería unha revolución, unha renovación, en moitos sentidos. Eu atópome no ámbito académico que establecese un currículum, bueno, a mí non, e a nós tamén, que impide moitas veces o que propugnas, non? O que eu estou de acordo, como aprendín eu, unha música de oído, digamos, non? Da experiencia, sí, pero no ámbito académico é difícil leválo a cabo. Despois, por outro lado, tamén hai moita xente que se mete nunha escola de jazz non para dedicarse necesariamente ao jazz, Sí, claro. para adquirir unha serie de ferramentas que lles vai abrir unha... Sí, pero a gran maioría estudia performance. É dicir, se estudias performance é o que é. É dicir, eu entendo, se estudias educación, non sei exactamente cales son os graus, pero estou falando do que había en Berkeley, non? Había Music Education, que era a xente que... Interpretación, Music Composition, o sea, Jazz Composition, había toda unha rama. O tema é que puñemos o carro diante dos bois. Eu é o único que estou intentando poñer de relevo. É dicir, e iso lévanos ao que nos leva, e por iso está tan ben traído o das orquestas sinfónicas, o de repente hai que montar a cidade da cultura en Galicia, non? Ese modelo non é un modelo realista co país que temos. E isto pasa, se fora solo co jazz, oxalá fora solo co jazz. Este é un modelo consciente, co que leva funcionando Galicia demasiado tempo. E sinto ser tan radical neste tema, pero é o que penso, porque tamén levo dando clases moitísimo tempo no Seminario Permanente de Jazz, onde son extremadamente feliz porque non teño que puñer notas. Porque a xente que ven porque quere estudiar e quere aprender. E para min ese é o modelo que realmente vale. Vos que dades clase con modelos semellantes, sabedes do que falo. É dicir, a perversión máxima está cando ti tes que poñerlle unha nota a alguén. A primeira perversión é casi un eco do capitalismo no sistema educativo. É o que é, non é outra cousa. É dicir, poso un número. Ti eres 10, ti eres 9, ti eres 4, ti eres 5. Eu hai un par de anos que estou en un coro aí na Estrada. Na Estrada pasa aí unha cousa que... Na de Barruso? Sí. Que ben. No obradoiro musical que comezara Carlos Barruso e que agora levan un par de tipos así moi entusiastas, non? E entón teño unha Big Band. E entón decidiron tamén facer un coro, chamaron a min, e entón agora, temos aí un coro que facemos un repertorio tampouco moi ambicioso, pero cando a Big Band actúa, o coro actúa coa Big Band. E entón metémonos aí, en esplanque, en temas así que non teñen moita complicación, e aí os tipos vanse metendo, e todo iso está amparado polo Concello, non? Entón, a Estrada ten unha Big Band, sexa mellor ou peor, e ten un coro ligado á Big Band. E cando actuamos, o teatro enchese. E a xente ten que pagar unha entrada modesta, 5, 8 euros, unha cosa así, pero enchese de paisanaxe da xente dali. Nas festas poñenlle un escenario brutal, con un equipo de son brutal, e pum, e hai mogollón de público. Entón, claro, dices, coño, isto é a práctica. Eso é do que estou falando. Pois esta xente non se está formando mellor académicamente tal, pero están tocando. E non só están tocando, están tocando conectados cun caldo de cultivo que é a Estrada. E iso é importantísimo. E ademais funciona entre a xente. Home, claro. A xente de ali gustalle ir aos concertos da Big Band. Entón dices, é realmente tan complicado facer algo así en Santiago? En Santiago non hai ninguna Big Band agora. Donde hai Big Bands agora en Galicia? Hai moi poucos sitios, non? E realmente pensas, e non sería nada costoso, non? Pero non hai esa quero dicir, unha Big Band que fixera un concerto mensual en Santiago daría para esa práctica. Xerar unha industria, ademais, alrededor. Sí, estou de acordo. Sería un complemento así, non? Volvín desviado. Sí, eu creo que podemos ir pechando o tema da educación. Eu gustaríame recalcar un pouco tamén da miña experiencia como profesor dou clase no grado medio, tamén un pouco este grado medio que comentou Marce, que leva un par de anos funcionando un pouco coa convivencia da Consellería, que o decreto permite que, aquella laxitud permite que demos jazz en que o título de profesional indique nada de ellas, pero estamos dando un grado profesional a partir do cuarto curso, penso,
un grado profesional en jazz. E a miña experiencia, como decía Marce, é que en canto coñecen un pouco os rapaces, pásanse do clásico ao jazz. Non porque sean superaficionados ao jazz, que non o son a maioría, pero sinten un pouquiño máis cerca dos seus intereses e que a forma de darlo tamén é máis práctica. Non sei se é imposible nun conservatorio pola compartimentación das asignaturas facelo todo práctico, pero bueno, eu intento facelo e a resposta dos rapaces é boa en xeral. Eu penso que temos que inculcar o jazz desde máis pequenos, porque ademais penso que o jazz non é só un estilo de música, senón unha forma de facer música que lle ven moi ben a conservatorio e os rapaces. Totalmente. Inda que tamén atopo, desde o posto de traballo, certa resistencia pois da xente de clásico, que é comprensible totalmente os medos aos cambios, os medos a que ven o jazz ahora a cambiarlo todo, pero eu penso que educativamente o jazz ten un potencial tremendo entre os rapaces, porque é como, bueno, só sei ler ou sei ler e falar, non? É un pouco, sei expresar as necesidades a través da música, o jazz trae un pouco eso de, bueno, abrir as ventanas dos conservatorios, penso tamén, non? Totalmente. Por aquí está no Conservatorio Juan Cañada. Sí, claro. Sí, ao final estamos sempre son iniciativas persoais casi, claro. Non? Tantos festivais que se fadará logo, como incluso nas escolas de música. É unha maravilla, é dicir, ao final é a sensibilidade. Eu fai 2 anos que estou dando unha asignatura de fundamentos do jazz na Escola de Altos Estudios e é por iniciativa de Enrique Meyer, que é unha persoa que admira, entende o jazz, é fanático do jazz, e chamoume para facer isto. Entón, faz un aporte, pero fíxate que o mesmo que ti falabas da estrada, de Rubén, que quen está levando iniciativa, é que ao final eu penso que así é como funciona, é unha rede, é dicir, é unha rede maravillosa de contactos horizontais e tamén no que pesa moitísimo a experiencia que falabas ti antes, Ramón, non? É dicir, eu lembro cando ti chegaches de Barcelona, eu era un rapacete, eu que tiña 10 anos ou 11 cando ti chegaches de Barcelona, estudié escola de música, e lembro que era un revulsivo, que había un profesor de canto que tivera un coro que se chamaba Baobab en Barcelona. Funciona así, sempre funcionou así, e é xeracional, é dicir, sabes, para eu que estaba estudiando naquel momento música, cando chegaches ti, pois foi como esa novidade de ostras, pero no fondo está sempre a praxe aí, é dicir, estar en activo e sabelo transmitir. Entón, eu nese sentido, pedíndolle ás institucións que sí que regren e que evidentemente que teñan un xeito laxo de proceder, como ben decías agora, eso moitas veces favorece as cousas, porque é o caldo de cultivo propicio para que cada un por iniciativa propia poida facer as cousas. Para que estas personalidades dentro do público podan facer algo. E se non, o sea, non sei se vos ten sucedido a vos, non sei, Marce, como levas ti na Coruña, pero eu, os 12 anos que eu dei clases na Escola Superior de Música e Artes do Espectáculo do Porto, eu lembro que me parecía desde unha óptica jazzística surrealista cubrir unha ficha a principios de curso que decía cales eran os obxectivos metodolóxicos de non o sei, dependo do alumno que veña pola porta. Especialmente tocando jazz, como ten oído? Non, como o sentido rítmico, o corpo, como mide, é dicir, necesito, non é unha pastilla tipo Matrix que o lle vai a colocar. Pero iso como para un profesor de infantil. Exacto, sí, está feito ao revés, non? Sí. Pero bueno, con estas iniciativas persoais, non? Chegamos hasta aquí, non? Un pouco... Chegamos hasta aquí, hasta esta mesa, non? Sí, literalmente. Tamén temos que pedirlle un pouco ás institucións, non? Nos fixemos un pouco, a mellor seguro que fallamos en moitas cousas, pero fixemos un pouco a nosa parte, non? Vos aquí especialmente, non? Chegamos hasta aquí, hai un nivel importante no jazz galego e hai un montón de titulados. Debemos reclamarlle algo ás institucións en canto a educación. Hai algo que se vos ocurra que as institucións tería moi fácil facer para cumprir a súa parte, non? Bueno, por decir o de antes, o que tería que cubrir ese valeiro na posta en práctica do que se fai nas escolas, é dicir, bueno, pues agora isto que está, temos que facilitar que esta xente toque. Eso para min sería a pata que falta, o sea, que decir, porque bueno, non sei se hai unha demanda de estudios de jazz tan grandes como para aumentar a oferta que hai agora. Si todo empezase por volver a fomentar a música no instituto e nos colexios, eso sería brutal para todos. Claro. Todos os estilos de música despois. Pero está desaparecendo. Claro. Eu creo que se empezase desde cativos, como antes, bueno,
Antes era un poquinho máis. Eso sería, claro. Favorecería todo o que estamos falando. A cuestión está aí, non? É dicir, nos centros de secundaria, nos que non hai un bacharelato musical, é dicir, nos centros de secundaria convencionais a música é unha maría. Sino pola miña filla, que está en segundo, está estudiando música, e toman asignatura de coña. É dicir, o problema está aí. E o problema está en que a todos se nos enche o peito querendo estar na vanguarda das artes, e despois as artes, desde o punto de vista institucional e educativo, están moi maltratadas. E o problema está aí. O problema está aí, e despois podemos lle dar 1000 voltas ao tema, pero é unha cuestión dese maltrato case de base. Ya ese eu creo que é o que hai que facerlle frente, pero claro, unha cuestión que está desde antes da escola tamén, non? Pero sí, o sea, sin ser tan aparentemente negativo como estou sendo, non? Pero sí que é certo que claro que chegamos hasta aquí, e claro que se lle poden pedir cousas ás institucións. A primeira que non impidan que as cousas se poidan facer, que parece pouco, pero é moito iso. Bueno, pois eu penso que é perfecto para que pasemos ao seguinte punto, que serían políticas culturais, non? Falando de políticos un pouco, non? Eu, un pouco para preparar estas charlas, falando de políticas culturais, teño que confesar que busquei políticas culturais en Google, a ver que era tal cousa. Tamén se me deu por pensar, bueno, quizáis se miro no Agadic, que é un pouco a industria cultural, non? O encargado de regular a industria cultural aquí en Galicia, mirar as sudas, as bolsas. Saltoume un feito curioso que o jazz non ten representación, xa non digo nas concedidas, digo que nin optan xa, que estamos como fora do circuito, fora da industria, fora do negocio, da música. Hai presencia en estas bolsas, pero é mínima, absolutamente mínima. Eu penso que é un síntoma, pode ser un síntoma de moitas cousas, non? Pero para vos de que pode ser síntoma de que non teñamos esa presencia, de que as axudas non cheguen, non? É porque non se adecúan as nosas necesidades, porque nós non estamos profesionalizados, non hai unha industria do jazz, por que pode ser? Eu creo que a xente non pide jazz así de claro, o sea, que dicir, sentindo moitísimo, o sea, que dicir, o público, sentindo moitísimo, o sea, que dicir, e volvo ao que dixen antes, o sea, o jazz véndese fatal. Pois como estou no mundo dos coros, tamén digo o mesmo. O mundo dos coros véndese fatal, tamén. O sea, que dicir, a palabra jazz provoca unha certa... Conmoción. Sí, de repente, un concerto de jazz, tío... Hasta que van. Claro, hasta que van, efectivamente. Entonces, ou ás veces, cando escoitan sen querer, ¿no? E de repente descubren que, coño, pues, isto... Pero isto é jazz, ¿no? Claro. Porque, efectivamente, ou escoitan, antes se comentaba, pues, a ela, non? Pois eso, unha alumna que tiña así unha viña que non resistíase a aprender un estándar e tal, de jazz e tal, un día leveille, sen que non soubera un estándar cantado por Billie Eilish, entón dixo, ai, que bonita esta canción de Billie Eilish, e digo, non é de Billie Eilish, é un estándar. E digo, guau, entón aí descubriu que podía ser algo bonito, pero porque o cantaba Billie Eilish, non se cantara Ella Fitzgerald, xa iba a poñer aí unha, sabes? Entón, hai unha fronteira que non sabemos como non soupemos traspasar, non? E que creo que en gran parte porque non sabemos moi ben como facelo, non? Non sabemos porque non sabemos comunicar ou porque non estamos suficientemente, digamos, profesionalizados? Eu creo que estamos de sobra profesionalizados, pero que non sabemos comunicalo. É moi individualista, non? Un pouco sigue sendo moi individualista. Non é unha cousa de que seña son minoritaria ou unha música minoritaria, senón que... Pero hai que dicir, tamén me gustaría aclarar que igual non todo o mundo ten claro, pero a maioría de músicos en Galicia penso que son músicos freelance que funcionan pola súa conta en todos os sentidos. O sea, eu gravo, eu promociono, eu busco os bolos, os hotéis, os músicos e todo. Hai realmente pouca profesionalización, refería un pouco a bueno, pois teño un manager que se encarga de isto, eu dedícome á música, non? Isto é irreal aquí, eu penso en un 99%. Entón, hai pouca industria do jazz en realidad, estamos un pouco empañados. Pero ti fíxate nun caso, para min moi paradigmático, que é o da Big Band de San Andreu, a que le vai o Chamorro. Rapaciños e rapaciñas de 12 a 15 anos que tocan cun swing tremendo e de repente iso, o sea, ten impacto mundial.
o souberon vender, e iso é un centro que xenera, que está xenerando músicos e músicas que salen con carreiras e con apoio. É o modelo catalán que che falaba antes, que ten luces e ten sombras. No, por suposto. Incluído ese, Pero o traballo que fai cos... Eso é evidente, eu non estou negando iso. O sea, tamén nos amosa, joder, que realmente cando lle ensinan aos nenos ben pequenos... Por suposto, eso xa sabemos, claro, eso xa sabemos. O tema é que o contexto non é un contexto que vai máis alado jazz, é dicir, o contexto cultural no que estamos vivindo é o feito de que o jazz non se pida, que é o que decía agora Ramón, tamén é froito deso, é dicir, é un modelo... Estamos nun modelo de entretenimento narcótico, non nos esquezamos deso, eso que esta sociedade está neso. Entón, que lle queres? É dicir, ti eres un artista fantástico porque tes moitos likes. Tes non sei cantas escoitas en Spotify mensuais, tes non sei cantos amigos en Instagram, non? É dicir, eso é, de alguna forma, o que acabou permeando tamén en algo que se cría alleo a isto, como era o jazz ou como eran estilos que son estilos avantgardistas de música. É dicir, tampouco lle pidamos ao jazz ser de repente algo que non pode ser, por principio, non? É dicir, non pode ser música hipercomercial e cunha aceptación social fantástica como poida ter Billie Eilish. O jazz non é iso, non foi iso nunca. Bueno, si, foi nos anos 30. Sí, foi, sí. Foi nos anos 30, sí, de acordo, do século pasado. Nos anos 40. Non é iso los locos. No, quero dicir, que sí que hai cousas a nivel de, pues eso, dentro do ámbito do jazz, non? Que funcionan moi ben e que se venden, non? Pero en xeral, para min, pois eso, calquera cousa que leve a palabra jazz ao lado non vai a despertar así moitísimo entusiasmo, non? Ahora estaba pensando no jazz da ría, por exemplo, en ese toque de imaginación que se lle poñe a unha actividade... Non sei se estou de acordo contigo. Non o sei, porque... Además, encantaría preguntarche por que pensas que eso é así. Porque penso porque creo que o que fai falta para vender, o sea, que hai que aportar algo para que as institucións digan, pois isto pode serme interesante e entón vou apoiar. Porque ao final, os que deciden estas cousas son os políticos. Non necesariamente, non necesariamente. E ese é o modelo do que eu falo que temos que cambiar dunha vez, porque se seguimos dependendo da clase política para isto, levámola clara. Porque a clase política tamén é víctima, a máis víctima completa e absoluta de gobernar a golpe de tuit. É o que fan. É dicir, sinceramente, é unha cousa que o mellor vos sona demasiado forte o que digo, pero xa está ben de esperar as migallas, especialmente tratándose de jazz. O sea, fixádevos o que falabas ti do Agadic fai un rato. É dicir, que temos que esperar desa xente? Sinceramente o digo así. Nada. Nada. De acordo. Nada. Pero entonces quen quedan os patrocinadores? Queda montar a alternativa a iso. E non solamente como músicos de jazz, sino como sociedade. E iso é o que está por diante é eso. O que temos por diante todos é eso. Moi sinxelo de dicir, pero... É moi difícil de facer. E nesa nos temos que ver todos e nos veremos todos. Eu fun a empresas senlleiras galegas tipo Zara a propoñerlles xeitos moi sinxelos de apoiar o jazz en Galicia. Foi daquela... O sea, algo tan sinxelo como de repente decátome que en Zara Home, en todos os Zara Homes de España estaban poniendo jazz permanentemente. Claro. Incluso vendían recopilatorio de bebop e recopilatorio de swing e non sei que, tal, todos os americanos. Fun ali, collín unha lista de máis de 100 discos de músicos de jazz galegos e dixen, mire, señores, isto é jazz galego. Se vostedes poñen isto nas súas tendas, ninguén se vai a decatar do cambio e esta xente vai cobrar derechos de autor. Ti sabes que eso se chama... Que non lle Por suposto, pero ti sabes que eso se chama alienación cultural. E o nome que ten desde fai moitísimos séculos é alienación cultural. E Galicia é un dos países máis alienados culturalmente que hai. É dicir, eso é no que vivimos. Entón, non somos
Claro, non nos libramos diso. E vas a Zara, entón, non, ten que ser seguramente alguén que acabe de sacar disco en Kuala Lumpur, por decir algún lugar, precisamente porque é do Kuala Lumpur, é dicir, non porque vive na Fonsagrada, a ver se me entendes. Eso é lamentable, pero este é o país no que vivimos. Entón está moi complicado. Non, o que temos é que é o que decía antes Marcelino do individualismo. É dicir, eu penso sinceramente, e tamén eu estou super agradecido a que o Consello por fin se faga eco do que é o jazz como feito cultural en Galicia, porque estas cuestións das que estamos falando, bueno, pois é a primeira vez que entra nunha institución tan importante como esta, pero eu sí que creo que é moi rupturista o que estou comentando, pero eu non que creo, sinceramente, que isto sempre foi unha cuestión de transmisión oral entre as persoas ás que nos importa, é dicir, igual que pos de manifesto que na Estrada é Rubén quen está mantendo aquelo, no Seminario de Jazz de Pontevedra é Luis Carballo quen o mantén, no Filló a Jazz é Alberto, Tito é na Borriquita de Belén, isto sempre foi así. Despois, se temos o apoio X ou Y, pero é un apoio moito máis volátil, hoxe moito máis volátil, de si me cancelan en internet eu xa non estou ao cargo, eu non quero depender deso. Como colectivo, entendes por onde vou? Estou falando deso. Sí, pero o que pasa é que vamos a perder, creo, pero xa temos as de perder. Xa estamos as de perder. O seguinte paso que din un pouco para mirar onde estábamos nas políticas culturais foi tamén ver as programacións das redes que promove o Agadi. Promove diferentes redes como Cultura no Camiño, Rede de Salas. Bueno, non se diferencia moito do apartado de subvencións, a presencia do jazz é mínima, é absolutamente minoritaria. Estas redes, bueno, son, penso personalmente que escasas, turbias, diría incluso, non sei cal é a razón, supoño que a razón é a mesma que apuntaba Ramón, non? Os concellos, os locais que acceden a esas axudas para programar dirán, bueno, a quen programa o jazz que vai a meter 3 tipos no bar ou programa un concerto de rock que vai a meter 50 ou 100. Entón, bueno, aí estamos, sin prácticamente representación nos circuitos institucionales. Pero antes... Pero houve épocas que había máis. Hubo mudanzas nas normas, entón eu penso que isto nos contribucións... Lembro épocas nas que había un montón de festivais en Galicia e en Santiago había unha programación institucional así de jazz en forma de festivales que era importante, en Coruña, en Vigo, foi todo desaparecendo. Sí, actualmente os festivais parece que dependen... Pois non sei, aí temos a Xan en Cangas, a Max en Moaña, a que vaya un loco na vila, que diga que vaya ao Concello, o Concello vaya que é máis extraño, normalmente a iniciativa nace da persoa e que consigue facer o Festival de Jazz. O día que morra esa persoa, o Festival de Jazz, aí foi. Non, e tampouco deberíamos estar así, quero dicir. Xan pode por ser fermo e que o Can Jazz continúe. Por suposto, claro, xa. Entón, algo máis teremos que avanzar. Os festivais, hai que dicir tamén, para ser justos, que están apoiados polas administracións na súa maioría, incluso no caso que falaba de Can Jazz, ou Gran Jazz, ou Moaña Jazz, ou calquera. Somos nós os que vamos ao Concello, pero ao final é o Concello que pon o diñeiro. Claro, pero que debe facelo. E aí é onde eu decía que non entropezan, é dicir, que cando hai unha iniciativa tan cantada, que, claro, evidentemente... Como mínimo, non, que non entropezan. Exacto. Pero que o tema é o de sempre, é dicir, o tema é de repente, pois fai xa máis dunha década neste país, non? De repente, pois dáselle unha subvención de turismo a Enrique Iglesias por facer un videoclip en Carboeiro. Vale, necesita Enrique Iglesias unha subvención da Xunta de Galicia? Non a necesita, é dicir, porque a música que practica é unha música que se subvenciona soa. Entón, o modelo cultural está completamente retorto, e este é o problema, non? Entón, por eso falaba de que polo menos non se imposibilite, cando hai unha iniciativa particular de alguén como Xan ou de alguén como vos no Gran Jazz, é dicir, que claro que é unha institución que ten a obriga de apoiar. O sea, que ás veces pensamos que somos súbditos. É dicir, non, é dicir, se queremos no sistema de representación parlamentaria, que é outro debate para outro día, se queremos nese sistema de representación parlamentaria que hai xente que por unha obra de gracia extraña representa a moitos cidadáns, que esa é unha cuestión que tamén haberá que puñar algún día en tela de xuicio, pero se cremos neso, se damos eso por bo, é para algo, é para verdadeiramente representar tamén a sensibilidade dunha comunidade pequeniña, como pode ser a jazzística, que necesita ter festivais e necesita ter apoios públicos, obviamente. Eu tiña un pouco por ir pechando, estamos sacando un pouco o límite, un pouco uns apartados de
promoción, porque tamén o Agadic ten un apartado que é un pouco de exteriorización ou internacionalización ou promoción da música galega. Eu entendo que é normal que se promocione máis a música galega de raíz, pero tamén outra vez a presencia do jazz nula, absolutamente, prácticamente. E non sei, temos o portal Galicia Antunes tamén aí aberto, pero tampouco sei moi ben se chega alguén, se alguén abre aquela página alguna vez, se vale para algo. Ocurres vos algo na que as institucións podan axudar a promover? Creo que Eva falaba de alguna cousa que acontecía na Escocia, que aquí a lo mellor se podía importar, temas das big bands institucionales ou non, quero dicir, hai unha orquesta clase de Galicia, non hai unha big band de Galicia, ou cousas polo estilo. Ocurres vos algo máis a nivel promoción, porque penso que unha das cousas que a mí me doe a veces é, mira, tanto talento desperdiciado, ¿no? Tanto talento emigrando, tanto talento buscando traballo outra cousa, realmente ese é o tema dramático é ese. Sobre todo na xente nova. Logo vimos a mirar a Sunil e a Miguel, músicos impresionantes, e aquí non teñen ninguna oportunidade. Realmente é a oportunidade de vivir na precariedade forever, ata a xubilación. Entón, como podemos promocionar estes talentos que en Europa, hai que dicir tamén, que en Europa tocan con orquestas europeas prestixiosas, e aquí non hai un eventiño, un algo, un concertiño que se le poda... No, eu creo que, o sea, o que diste de unha big band representativa, con unha actividade, pues eso, periódica e que sea publicitada e tal, pues tipo a NDR, estas orquestas nórdicas que teñen unha actividade brutal, que ten un impacto despois nas redes tamén moi grande, pois sería unha boa carta de presentación de moitos músicos. E iso non creo que sexa tampouco unha cousa moi cara de manter. Nos fixemos a proposta no Concello de Vigo hai anos. Acórdome. Sí. Choraban da risa co presuposto. Bueno, era un presuposto modesto, en realidad. Totalmente. Pero de mínimos, diría eu, casi. Pero, claro, eles penso que pretendían que vinieran ali 4 perroflautas a tocar por un bocadillo de queso e unha gasosa. É unha correa pro can. Claro. Claro, esa cuestión. Claro, pero eu penso que tamén... As políticas culturais teñen que ir acompañadas de presupostos. Sí, pero poñendo en positiva a cuestión, é dicir, depende de nós forzar, o sea, mover o marco para que algo así se faga. Depende de nós, é dicir, forzalo, porque ao final tamén temos que ser escoitados. E cando sexamos escoitados, imaginade que algo así chega ao Porto. Aí é onde está o risco do que vos falaba antes, aí está o risco de ser utilizados como dunha maneira espuria, como fai a política, é dicir, e iso é unha cuestión que a historia da arte está plagada de instancias nas que isto é así, entón, ao final é navegar un mar que é un mar moi revolto. Pero claro que eu estou completamente de acordo contigo, é necesario ese escaparate. Pero claro, que hai que dicir que yo quieres que diga que me utilice, macho. O sea, que decir, si nos facilitan as cousas e tal, pues que me utilice. Sí, pero mantendo a dignidade, porque antes estaba falando despois do xantar tamén, de repente, claro, falábamos os músicos que acabas de falar que van tocar agora, non? A dueto, saxo e piano, é dicir, estábamos falando un poquinho de como encaras unha carreira artística tocando jazz a día de hoxe, é dicir, que vas enfocala cara a comercialidade, cara, o sea, todo este mundo tan líquido e tan reactivo no que estamos, no? Que vai todo a través das redes e vai todo a través desta sociedade límbica na que estamos. Non, é dicir, hai cousas que levan tempo, o jazz leva tempo procesalo como público, e como a xente a que lle gusta este estilo, xente pois que só é ser paciente, que non só é escoitar os 10 primeiros segundos dun track, non, para ver se lle gusta ou non, é dicir, escoita o tema inteiro. Non sei, complicado, pero tamén depende do nos penso, e aí sí que é certo que eu creo que somos un colectivo profundamente individualista, o que decía antes Marcelino, estou de acordo, e iso temos que deixar de selo tamén. É complicado, creo que aparte desto da Big Bang que decides, parece interesante, mas tamén apostar por un circuito de música en directo, de algún xeito, que non seña unha eventual, que non seña
algo anual, que seña algo continuo, a nivel Galicia, algo Sí. que sexa democrático, que todo o mundo poda participar, sin que sería, e que seña unha mostra, como que falábamos, Específico de de que se fai nas Sí. islas en Escocia, que se faga nos povos en Galicia, aí crecería a cousa. E iso é o que o fai, porque a xente de repente ve unha razón pola cal estudia, non? Ve unha razón pola cal quere estudiar jazz, porque ve a xente tocando, e sempre foi así, é dicir, a todos nos sucedeu. De repente temos na retina o primeiro concerto de jazz que vimos, non? E falar con aquela persoa que tocaba tan guai, te dá uns sellos, e ti de repente estás entusiasmado. É dicir, eso é un poquillo do que falaba ao principio, que necesitamos eses alicientes de ver que isto ten unha praxe, non é soamente ir a un conservatorio, que xa a palabra o di todo. Non? Pero poden convivir as dúas. Sí, sí. Eu quería recordar, perdón, vamos a rematar xa, mal momento para recordarlo, pero se alguén quere intervir dende o público pode facelo, se ten alguna pregunta, eu penso, se queredes para rematar xa esta mesa, se tedes alguna pregunta ou aportación, adiante. Eu quería facer unha. Bueno, mellor dito dúas, non? A primeira, como ciudadana, que teño capacidade para xestionar o dinheiro público, evidentemente, se unha cuarta parte, o que no Monte de Gozo todos os anos vemos teatro, porque son millóns do meu diñeiro, porque eu son das que defendo pagar impostos, porque creo no público, e vexo millóns no Monte do Gozo, iso ten unha finalidade claramente política de manipulación. Pero tamén ali hai miles de persoas novas que tamén teñen unha capacidade de decidir. Por que non deciden outras cousas? E quero engadir, eu teño visto a Plaza da Quintana con un concerto de jazz chea a reventar, ca xente participando, a xente feliz. Por tanto, estas son as realidades nas que me movo e eu creo que nun caso é unha clara utilización do noso diñeiro público que temos direito a protestar, porque a mí xa me reventa, que o meu diñeiro este ali metido, exactamente igual que me arrependa como compostelana, que teña que aguantar que xente que ven aquí lle paga cana, porque ya estou pagando eu. E entonces todo isto creo que é necesario dicilo, non? E logo que vos quería preguntar, eu como xa vedes que teño unha edad, eu lembrome en Santiago de unha cultura de jazz, pois concretamente eu lembro da Odagá, que a mí me encantaba, e todo. E en Lugo tamén lembrome de, bueno, eu lembrome máis de Santiago e Lugo porque eran os espacios que máis iba, non? Si, por que ese retroceso? Porque eu que fui un profe de Historia da Música non me quedou máis remedio hasta que conseguimos que viñera xente do conservatorio, eso tamén o poñíamos no instituto, cando nos tocaba dar Historia da Música. Claro. E falábamos de quen viña aquí a actuar e que podían ir, se querían, e estas cousas. Entón, eu teño a sensación, agora que xa levo un tempo xubilada, que hai un retroceso. E logo do diñeiro público non o soporto, e o temos que decir. Igual que aquí actuou, eu nunca vi, fai moito tempo que non vexo que no Obradoiro hubiera unha actuación, e foi precisamente unha orquesta que, se por algo se caracterice por machismo. E aquí, gratuitamente non que cobran, foron tamén os meus impostos. Entón, eu estas cousas creo que temos que decirlas en alto e practicarlas. Como ciudadano nos obriga unha práctica deste tipo. Grazas. Sí. Bueno, quero facer dos comentarios así moi breves tamén. Un é respondendo a Felipe co das axudas da GADIC, de porque non hai máis proxectos de jazz, é claramente porque non se presentan nin as axudas, nin a promoción exterior, nin as subvencións, non se presentan a nada. Pero a pregunta é por que non se presentan. Claro, pero isto solápasenos pa mesa seguinte cando falemos de autoxestión fronte á representación. Pero que non están porque non se presentan, porque teñen a mesma... O sea, non está sesgado por estilos, nin... Sí, non sei se ten esa impresión, pero non quería decir eso, quería decir que ni siquiera nas solicitudes hai xa, o sea que sí, soy consciente que non... Sí, vamos, non. Pero que para mí era un síntoma. Xa te presentaste a que non, a que nunca te presentas a nada. Alguna vez. Pero é minoritario, o que quería decir é que é minoritario e que iso é un síntoma de algo, non? Penso, de que estamos pouco profesionalizados ou non sabemos mandar unha subvención. Isto vai a mesa seguinte, pero por non deixar isto, o sea, non é que a GADIC vete a Non. E despois eu quería facer un comentario super pequeno, así que eu estou a 100%
de acordo contigo con que debemos deseñar outro sistema porque o que hai non nos gusta, non nos representa, pero tamén para repensar outro sistema, non, a xente ten que ter tempo e, mentras tanto, pagar o seu aluguer, e entón, se mentras tanto podemos cobrar dereitos de autor, pois estás sonando no Zarajón, pois tampouco pasa nada, non? Que a veces o mellor, o sea, eu sempre estou como moi a tope de crear cousas e además creo que vou demostrando como facer o día a día, pero se mentras tanto podemos, sabes, vai Ramón ali, os de Zara nos compran os discos, ostris, pois non vamos dicir que non é, bueno, penso eu que senón a veces son como pensamentos sin querer un pouco clasistas tamén, non? De pensar desde unha posición de comodidade que non todo o mundo pode ter. Clasista? No, entendo, pero parece moi interesante, non me sentín aludido. Non estou, o sea, entendo a túa obxección. O que ocorre é que cando nos habituamos demasiado a navegar en augas turbias, acabannos manchando, e ese é un problema moi grande. Entón, claro, podemos comezar con entender que cobrar dereitos de autor do Zarajón nos pode axudar, estou completamente de acordo contigo, non a navegar unha situación socioeconómica complicada para moitísima xente. Estou de acordo contigo con iso. O que pasa é que temos que ter un ideal máis alto. Sempre cando, digamos que entendamos que iso é conxuntural, todo ben. É dicir, que esa, de alguna maneira, que é un parche momentáneo, todo ben. Pero eu creo que temos que ter unha visión como sociedade máis ampla. E esa visión como sociedade, lonxe de ser clasista, que por eso me chamou a atención que utilices o termo clasista, eu penso que é o que diferencia precisamente a cultura elitista da cultura de base. A cultura elitista é a cultura para uns poucos, que dá o status quo como bo, e convinte. E a cultura de base é a cultura que rompe, que emancipa, e que lle fai unha emenda á totalidade do sistema cultural, si queres. E que quere, polo menos, debecer por algo que sexa mellor, e que supere o modelo actual. Entón, creo que lonxe de ser clasista é algo emancipatorio, en todo caso é algo popular, profundamente de base. E é un modelo, é dicir, igual sono moi radical nestes termos, pero é un modelo no que creo. Evidentemente, eu tamén teño que navegar esas augas suxas como están, todos os días o fago, pero eu non deixo de ter un ideal de que isto debera ser de outro xeito. Isto debera ser de outro xeito. E como debera ser de outro xeito, ese ideal é o que debe primar na maneira na que eu ás veces fago concesións conxunturais para poder pagar as contas a fin de mes, eso é evidente. Por que dis clasista? Eso chama a atención. Tampouco vamos a entrar aquí neste debate. Pero é que saca a palabra, entón quero saber o que hai detrás. Pero sí, o sea, sí que me dá moitas veces a sensación de que loitar por moitas cousas, que creo que todas o debemos facer no noso día a día, sí. Os grandes cambios e os grandes pensamentos para o cambio teñen que ir ligados moitas veces a ter tempo para facelo. Se tú estás fregando escaleras 10 horas ao día ou 14 horas ao día, igual non podes parar a pensar en cambiar o sistema. Estás cambiando o sistema desde fregar escaleiras. Creo que por eso che preguntaba, porque me parece que estás partindo dunha premisa que é clasista, a propia premisa. Fregar escaleiras é político, é un acto político. Claro, para ti o mellor, perfecto. Entón, estás facendo política desde fregar as escaleiras. Digamos que a túa premisa é a que é clasista, neste caso. É dicir, aí podes facer política, cada un no seu ámbito. E nós, desde o ámbito da cultura tamén, e é por debecer que as cousas muden. Eu, sinceramente, era un poquinho a obxección que facía. É dicir, sempre estar mirando para as institucións como paraugas que nos protexa e as axudas do Agadic. Creo, sinceramente, que a longo prazo, eu non che digo que a curto prazo non sexa unha axuda, non sexa un aporte. A longo prazo esa non é a solución. Pero, a ver, a ti non te parece político que Ramón vaya ali a falar co señor de Zara para que ponga música galega? Sí. É que ao final non, o sea, cada acción, e ao final eso o mellor pode facer que moitos músicos que malviven, porque son a grande maioría, pois sigan malvivindo, que un poquinho mellor, que tampouco vai cambiar a súa vida, vamos. Aitana, dismo ou contasmo? Claro, pero é que estamos falando do mesmo. A cuestión é que, por iso é onde eu non entendo que ti digas o do clasismo e digas o de ter tempo ou non ter tempo. Aí onde me perdín, porque para min todos os traballos son iguais, desde o punto de vista do aporte enerxético persoal que cada traballo conleva. Fregues escaleiras ou dediqueste á canción ou dediqueste ao que te dediques. Entón, desde ese ámbito e con unha conciencia de tentar mellorar as cousas cada un no seu ámbito, penso que aí é onde nos xogamos o tipo a hora de xogar as cartas mellor ou peor. E estando de acordo contigo, é dicir, eu non, porque o que creo entender co que dis, e corríxime se me equivoco, é que para pensar como eu penso hai que ter algo de tempo libre para poder ter o luxo de pensalo así.
Vale, perfecto. Pero podemos pensar, mientras nos estamos duchando, te quero dicir, podemos pensar Perfecto. en punto na nosa vida, pero Eco. para obrar moitas veces necesitas estar nunha posición un pouco máis cómoda. E iso non estou falando de entre ti e eu, ou entre ti Sí, sí. e a outra persoa que traballa aí no de frente. Sí. Te estou falando a nivel xa global e mundial e de todas as persoas. Claro. Pero creo que isto é unha conversación moito máis profunda. É algo que eu quería dicir, no, aquí, que foi como, no, que non suene en el Zara, que vamos a cambiar el sistema. Hostia, no, igual ten que No, sonar, e estou profundamente de acordo contigo en que calquera axuste na dirección axeitada é un axuste benvido. É dicir, é o debate eterno entre o reformismo e a emancipación. É dicir, reformas que axuden un pouco a parchear, xenial, fantástico, pero chega un momento, estamos nun momento histórico que destila isto por todas partes. É dicir, chega un momento no que tes a cidade de Nova York votando a un socialdemócrata. ¡Wow! É dicir, que pasou aí, non? É dicir, que pasou aí para que eso se poda producir? É dicir, é que o sistema non dá máis de sí. E vese nesas cousas e verás en moitas máis. Eu simplemente tamén quería facer unha pequena chega que botei en falta un pouco algunha reflexión a respecto das bandas de música ou das escolas de bandas de música, que creo que unha especificidade moi singular. Nos temos unha densidade de bandas de música e se empezamos a tirar das familias, cualquera ten un tío, un avó, un primo, un hermano que tocou clarinete en algún momento en algunha destas escolas. Son miles e miles de instrumentos e a memoria, aquí penso que conecta un pouco co que decía Eva, non? Desas cuestións identitarias e as bandas de música, bueno, teñen unhas historias complexas con repertorios, se foron abordando repertorios ao longo da súa historia, tamén repertorios do jazz, as veces sin saber, seguramente, collidos do cinema ou vaite a saber como. E eu penso que hai moitas historias de éxito de pequenas escolas, de escola da banda, o sea, que non son bandas profesionais en Galiza, que corresiden desde Santiago, Coruña, e logo hai uns convenios por aí, pero e penso que serían principais receptores ou xente a hora de abordar estrategias de ensino, puntos de encontro, experiencias tipo Big Bang, que estabas falando antes, ou cualquier outra, ou que poder resultar para unha banda de cualquier lado, non? O sea, de Arzúa, de Vila Santar, pois que vaya a Barrábade, ou que vaya a Marcelino, ou que vaya ao coro de non sei onde, non? O sea, iso pasan a ser sucesos, non? No seu lugar. Quero dicir con todo isto que penso que sí, que se... penso tamén que as bandas de música están nunha encrucillada diferente, non? Pero tamén nunha encrucillada como pode estar o jazz, e que podría haber sinerxias interesantes, e penso que isto sí que se lle pode, xa non tanto reclamar, senón buscar alianzas con determinadas institucións, desde o plano máis local a, non sei, cuanto máis para arriba máis desconfío, pero sobre todo no plano local, penso que os concellos hai que falar con eles e buscar este tipo de enlaces, e aí penso que sí que daría, e bueno, botei de alguma maneira que non saíran nas cousas de ensino, vendo que hai tanta escola municipal, que moitos músicos de jazz viven de dar aulas en escolas de música municipal, de cualquier instrumento ou cousa, e o tería máis presente como un valor, como un recurso, vamos a usar de alguma maneira. Eu co tema das bandas teño unha anécdota, unha experiencia, porque en Malleusis nos últimos anos viu Joan Chamorro a dar clase, a facer unha Big Band, e unha das iniciativas da dirección de Malleusis, porque non había suficientes saxofóns ou trompetas ou que sea, foi falar coas bandas da área de Vigo, precisamente para buscar un pouco, non só para o proxecto de Joan Chamorro, sino un pouco de, pois iso, nos vamos aí, facemos un concerto, quen quere estudiar jazz que veña aquí. E o que se percibiu, isto falo de terceiras porque non falei directamente cas bandas, pero o que se me transmitiu é que as bandas son un pouco recelosas de que esta pobreza de me robas el alumno, non? Que non viu nadie de bandas. Polo que eu sei, hubo varios intentos de relacionarse coas bandas, e non sei se un fenómeno o mellor das bandas en concreto, as que pasou en Vigo, que creo que hai medio lío, pero non hubo máis ben unha reacción de estos non son de jazz, estos son de los míos, estos vienen a clase aquí. Esta pobreza un pouco espiritual, non? Bueno, este medo.
Estou seguro, non? Mira o caso de Valencia, non? Que tamén hai moitísimas bandas de música e si alimentan, non? Se Dallás fai un traballo brutal ali, seguro que se alimenta de rapaces de bandas, non? Pero que volvemos ao de antes, a persoa que leve unha banda ou que leve unha escola municipal. Eu recordo, creo que era Vila de Cruces, fai 25 anos, foi con Pablo Castaño, a tocar ali, invitado polo director da banda, e, bueno, maravilloso, increíble. Logo, atopeime con xente que estudiaba ali, no superior, o sea, non depende sempre de nós. Pero é importantísimo o que estás dicindo, as bandas hai que ir, as bandas non as vas traer. Claro. As bandas hai que ir, son mundos endóxenos que é necesario que exista desa forma, porque a fin de contas estou moi de acordo contigo, que é un vector fundamental da idiosincrasia musical do país, pero as bandas hai que ir. Tes que ir a Salceda de Caselas, por exemplo, que é unha das bandas máis novas que hai en Galicia, tes que ir a Valga, por exemplo, que é o xerme do superior, onde Ramón e eu demos clases nestes últimos anos, o xerme a escola banda de Valga, ese é o xerme, que gracias a Manuel Villar foi medrando e conseguiu ter un grado medio e conseguiu ter un superior. Pero eu diría que as bandas hai que ir. E é un traballo que está por facer. E creo que é moito máis fácil, é dicir, na consecución, ou polo menos na certa habilitación dese ideal tan grande que eu puñía de que haxa unha normalización musical do país que teña que ver máis coa cultura de base, que teña que ver con que, por exemplo, a xente poda facer en ensino medio jazz e non estea posto carro diante dos bois. Vaya, creo que nese paradigma ideal vertebrar isto coas bandas é fundamental, porque aí está, desde que os rapaces son meniños, porque é unha tradición familiar, e isto sucede igualmente en Portugal. Isto sucede exactamente igual en Portugal, é moi parecido, é casi paralelo. Sucede que como o tío, o pai, a nai, a tía tocaron o clarinete, tocaron a trompa, tocaron percusión na banda, o rapaz ou a rapaza empezan tamén na banda, e é unha cuestión familiar, e poucas cousas hai que máis unan a xente do lugar, non? Como manifestación artística. Se o jazz é capaz de ir aí, pero aí temos que ir. E ese é un traballo, e a razón, unha das razóns fundamentais polas que eu creo na cultura de base, é que para eso hai que romper o lombo. Hai que currarse iso, porque ese é un cambio de certa mentalidade que ten que coller o país. É dicir, por que temos que tocar solamente pasodobles, ou por que temos que tocar solamente un repertorio que ten, digamos, que status de prestixio. Pero aí te estás metendo aí, o tema das bandas coñezo pouco, coñezo máis o tema da Federación Coral Galega e intentei facer cambios aí durante 6 anos e é absolutamente imposible, o sea, aquelo é os cambios é o que teñen, algo tan pechado que é inamovible, son colectivos moi complejos. Sí que hai bandas que son máis accesibles. Mira, eu toquei Gerxo o ano pasado en Caldas da Raíña en Portugal. Eu presentei coa banda da Coruña unha obra concertante para flauta e piano o ano pasado, e con Valga outra, é dicir, gratis et amore, é dicir, se vas facer ese traballo é gratis et amore porque hai unha razón de maior peso da razón polo que estás facendo. Que é unha cabezada contra un muro a nivel mayoritario? Sí, pero que hai unha vía de acceso con xente, e ao final o que dicías ti antes de Vila de Cruces, hai xente que é suficientemente sensible con respecto ao tema como para facer piña, e aí é onde temos que ir. Eu vexo claro, pero claro, o sea que é a tradición. A tradición é o que ten por sistema, a tradición é conservadora. Xa sabemos. Bueno, se non hai máis preguntas, eu penso que pasamos a seguinte mesa. Moitas gracias a Marce, Ramón, Ave.
Saber comezarem vocês, porque eu non sei o que é que dices. Eu vou vos facer Ah? Sí. É nos que nos modera. Eu? Ah, ti? Eu son moderadora. Perdón. Sí. Perdón, perdón. Son moderadora opinadora. Sí. Que, comezamos? Coordinadores, sí. Estamos todas. Ramón. Siéntese, caballero. Grazas. Bueno, vamos coa última das mesas. Hai alguén atendendo? Hola? Vou facer como as profes, vou quedar calada así. Vamos coa última das mesas, que vai sobre a vida profesional, que enlaza moito con estas últimas cousas que se estaban a falar na anterior. Bueno, antes de nada, grazas ao Consello da Cultura, grazas a Chito e a Felipe por convidarnos. Quero presentar, voume poñer un pouco así, desculpade, para velas a elas. Quero presentar aquí a Cristina Marván, que é directora do Eixo do Jazz, a Asociación Luso-Galaica para a Promoción do Jazz. É unha asociación sen ánimo de lucro que traballa desde 2017 para atender pontes entre as escenas do jazz da Galiza e do norte de Portugal. E é tamén produtora de Dentro da Caixa, desde onde ofrece servizos de xestión, de mentoría e de apoio aos artistas. E temos tamén a Xan Campos, músico, pianista, increíble, un dos meus favoritos, que é tamén director do Festival Can Jazz, que é un dos festivais máis veteranos do noroeste peninsular, que leva 28 edicións, non? 28 edicións e máis de 40 anos, porque non se fixo todos os anos. Que pasada, Bueno, eu son Aitana Cuétara, vou moderar esta mesa, pero como tamén vou participar, eu son manager e outras cousas parecidas a manager, e ademais tamén son a directora do Festival Jazz de Ría, que se fai desde hai 10 anos na Costa Ártabra en diferentes localizacións e que moitas das que estades aquí xa tocastes nel, varias veces incluso, así que, nada, vamos alá. Bueno, un montón de notas aquí, a ver a que nos dá tempo. O programa, a sinopse do programa, xa nos plantexaba cuestións como autoxestión fronte á representación profesional, que disto enganchouse un pouco a falar antes, e o papel dun programador fronte á autoxestión. E a min apetéceme moito falar deste tema, porque me vexo aí neses dous campos, non? E porque cando eu son programadora de jazz, sempre agardo que todo me chegue igual que como eu o mando cando son manager, e a realidade está moi lonxe, non, de ser así, porque é certo que neste mundo do jazz, menos a música, que é increíble, todo o demais é un desastre. O material promocional é un desastre, a nivel administrativo todo é un super desastre, a comunicación é un desastre, é algo que tamén se falaba antes e que retomo un pouco eso, que as dinámicas de mercado da música actual agora mesmo obríganos a que todo o que fagamos este envolto nun papel de celofán, así con un lazo moi grande, non, e moi bonito, senón non funcionan. Agora mesmo tocar ben ou programar ben xa non é suficiente, fan falta moitas cousas ao redor. E como eu creo moito na profesionalización e na especialización, o maior problema que vexo na autoxestión dos músicos é ese, que non chegan a todo iso, non chegan a poñerlle o lazo e o papel de celofán, e entón non acaba de funcionar. Bueno, porque eu creo que é o lóxico que os músicos o que fagan música e os fotógrafos fotografías e demais, non vai un pouco por aquí. Entón, fago vos dúas preguntas, que son varias preguntas, en realidad todas xuntas, ou sea, unha pregunta con moitas preguntas,
Unha é, por que casi ningún proxecto de jazz ten unha axencia que lle faga estas cousas? Por que case, ou sen case, non hai axencias especializadas en jazz? Pensades que por unha cuestión puramente económica, ou seja, porque os proxectos de jazz non xeneran suficiente beneficio como para que sexa rentable para esas axencias, para esas oficinas, ou porque este modelo das axencias e do mercado non encaixa co xeito de facer dos músicos de jazz, ou seja, que son os músicos os que non teñen interese en ter unha axencia. Que pensades vos? Que pensa Xan? A ver, moitas cousas que se me veñan á cabeza, non? Pero, de feito, estaría ben que me responderas ti a pregunta esa, porque así xa... A ver, eu penso que claro, que os músicos, especialmente, pois, quizáis no jazz, moitas veces pensamos, temos esa visión romántica, que un pouco, quizáis, tiña que ver co que falaba Ave antes, non? Pois, a veces, intentar escapar un pouco do institucionalizado e do academizado, non? Nos temos esa visión romántica da arte, que só pensamos na arte, non? O sea, eu sinto que para nós pensar como empresarios, pensar nos cartos ou pensar na industria, que se siente como un fracaso, moitas veces. Entón, pois, creo que sí que pode haber algo diso, de que non estamos como, queremos estar na nosa burbulla facendo as nosas cousas, e, bueno, como facendo o mínimo que se nos exixe para poder estar aí e para poder mostrar o que facemos, non? Pero claro, penso que a maioría das artistas a motivación que temos non é económica, ni siquiera laboral, nin nada, é unha motivación exclusivamente artística, non? Está claro que iso non funciona, non? Para que iso funcionase, pois, teria que haber unha estrutura moito máis sólida do que hai. E de aí un pouco a outra pregunta que plantexabas, de por que non o hai. Bueno, creo que iso é difícil de responder, por iso te dicía que quizáis ti podes responder mellor que a min a iso. Realmente non o hai, realmente hai moi poucos proxectos de jazz que estean respaldados por unha se chamar unha empresa, unha produtora ou a xente detrás traballando para ese proxecto. Hai moi poucos, hai casos excepcionais, pero son casos peculiares, son excepcións. O porqué, a verdad que non o teño claro, non? Non sei se Cristina quere dicir algo. Bom, os artistas, para começar, os artistas querem se dedicar só à arte, e eu entendo perfeitamente e acho que deve ser assim, não é? Só que infelizmente não estamos no tempo do Da Vinci e já não há os mecenas que havia e, portanto, não se consegue fazer isso. E isso, por um lado, ajuda a que haja poucas agências, porque de facto as agências não são os mecenas e os... quer dizer, não podem ser mecenas, não têm. Se aparecesse aí uma gigantesca agência com muito dinheiro, com um banco por trás, que pudesse tratar dos músicos e fazer o que eles querem, era o ideal, mas não vai acontecer, não é? Portanto, é muito difícil. É difícil convencer os músicos de que eles que têm que ter um método de trabalho. É difícil convencer os músicos de que têm que escolher um caminho, porque muitas vezes os músicos de jazz, por exemplo, arranjar uma agenda, e eu trabalhei agora com um grupo que não era jazz, mas que a coisa mais difícil que tinha era arranjar uma agenda para os músicos todos estarem disponíveis, e no jazz, por outras razões, isto também acontece porquê? Porque estão todos muito dispersos em projetos diferentes. Cada músico participa em 10, se não forem mais projetos. Cada músico o mesmo músico tem aquela jam session que vai fazer logo à noite, a outra que vai fazer no sábado, e depois comparam o dinheiro e a vontade artística.
Não é só dinheiro, realmente a maior parte não trabalha por causa de dinheiro, trabalha pela vontade artística. Não, eu este fim de semana apetece-me ir fazer a jam session, porque gosto de tocar com aquele músico. Isso dificulta muito o trabalho de uma agência, quer dizer, é muito, muito difícil pegares num grupo, investir a fazer divulgação, porque um produtor e um manager tem que fazer isso, tem que organizar, produzir, promover, sei lá mais o quê, para depois chegar ao fim e consegues vender um concerto, mas afinal não conseguiste vender o concerto, porque naquele dia há uma música que não pode ir. E então é muito complicado. E é bastante frustrante até, não é? E, portanto, das poucas pessoas que eu conheci que fizeram este trabalho, conheço uma com muito sucesso, com um músico só. E o resto, as pessoas acabam por baixar os braços na área de jazz, porque dizem, eu não consigo comer ao fim do mês assim. E por muito que gostem, por muito que queiram, os músicos, metade da alma alimenta-se com a música e, portanto, não precisam ganhar tanto dinheiro, acho eu. Mas é um problema sério, esta dispersão grande, que eu entendo. Quem me dera a mim pudesse fazer uma coisa, hoje apetece-me fazer uma coisa fácil e mudo de profissão amanhã e mudo mas complica a vida dos agentes, por isso acho que Absolutamente, estou de acordo contigo 100%, que a veces é moi frustrante, non? Porque dá a sensación de que ás veces as oficinas están esperando a que sone o teléfono e iso desgraciadamente non é así, hai que facer un traballo enorme detrás e é o mesmo traballo peches o bolo ou non o peches. A única diferencia é que se non o pechas non cobras, non? E isto ao final, claro, eu por unha parte penso, bueno, a mellor realmente os músicos non queren este modelo porque teñen outra visión, os músicos de jazz non están como con outra visión do mercado, con outro xeito de facer, entón non queren isto e as poucas axencias de jazz que hai, os poucos managers non consigan sumarse aí porque é algo máis ou menos frágil que non xenera eses ingresos. Se os cachés son moi pequenos, a porcentaxe do caché que é o que se leva a oficina, vos imaginades que ás veces é ridícula, que non dá nin para ir ao sitio, non? Isto é unha realidade. E claro, se ademais tes que estar facendo todo ese traballo extra, non? De organización de axendas imposibles por un exceso de proxectos, de non sei que tal, e poñéndolle o lacito ese de celofán e todo o rollo, e non chegas a ningún sitio, pois se baixan, os managers se baixan do carro e entón non hai, e como non hai, pois está todo moi desorganizado, pero mellor se organizara, sí que podería, non? Entón aí é onde nunca sei onde está, que é o que vai primeiro, verá. Sí, claro, a min encantaríame que houvese alguén interesado en traballar para min a xornada completa. Claro, a cuestión é que temos que facelo nós, non? Ao final, os músicos somos pluriempregados, non? Porque, ti mesma sabes que ao final tes que tirar por outros lados, non? Como programador ou como manager ou como tal, non interesa tanto, non? Tens que tirar por facer outro tipo de producións, non? Os casos que vexo é de que as poucas persoas que se dedicaban a iso, pois cada vez van tirando máis como a outro modelo, non? Máis que a coller grupos, sobre todo pensando no jazz, non? E en outras músicas, pois iso que non son tan mainstream. Entón, ao final o que pasa é que temos que facelo nós, somos pluriempregados, porque temos que facer a parte de música, temos que facer a produción, non? Eu son consciente de que, como dixeche antes, que era un desastre, non? O sea, eu son consciente de que o meu... A imaxe que eu vendo a veces pode ser... E ti ni tan mal, Pode non ser tan... Pero eu que che vai dicir, son consciente de que compañeiros que admiro moitísimo e que penso que son musicazos e musicazas e que fan cousas superinteresantes e son moito máis desastres, non? O sea, eu teño traballado con persoas que son músicos que cambiaron a historia da música de España. O sea, falo así de niveles tremendos e de que logo non poden facturar, non saben como facturar, preguntan se cada un pode mandar un recibo a un concello. É como, pero como podes este señor si ten 40 anos de carreira? O sea, Claro, pero aí digo eu,
oxalá eu pudese ser tan desastre e non ter que preocuparme, o pouco que eu fago, non ter que facelo, porque a mí gustaríame poder só facer a parte artística, non? Entón, bueno, mira, eu é que xusto pensei nunhas estadísticas que fixen este ano, empecé a apuntar todas as horas que traballo e a que lle dedico cada cousa e tal. Entón, como eu tive unha filla fai menos dun ano, decidín reducir, como facer unha media xornada, reducir moitas horas. Entón, pois, ao final, vin que máis ou menos, con esa reducción de horas tan grande que eu pensei que estaba facendo, se calculo as horas a media nos días laborais, traballo máis horas ao día, cando supostamente estaba traballando media xornada na miña cabeza. Comentar tamén que, a pesar de iso, pois, a nivel de ingresos e tal, pois claro, xa me gustaría ser mileurista, se descontas gastos e tal. E dime conta que, claro, cada vez hai que dedicar máis tempo a oficina e menos a música, non? O que me sale é que lle dedico como un tercio do tempo presencial que eu lle dedico a traballar na miña casa, un tercio do tempo que lle dedico como músico, non? Porque fago, o sea, agora non estou dando clases apenas, non? Pero só da miña actividade de músico, digamos, un tercio do tempo é de oficina, non? E dame a sensación de que cada vez é máis, e cada vez necesitaría facer máis, non? Entón, bueno, está claro que ese é un traballo que hai que facer. Se é rentable ou non, ao final, eu teño, moitas veces estou dándolle voltas a iso, non? Digo, joder, se se supón que isto é sustentable, pois, non? Debería haber xente que estea interesada en facelo. E se non é, pois entón somos un pouco, non? Un pouco pardillos. Entón, bueno, pois é un pouco ese dilema. Un pouco do que xa se comentou, de que estabas dicindo ti tamén, que claro, que hoxe en día non é só ter un bo produto, ni siquiera é mostralo ben, sino que ao final hai toda unha serie de cousas ao redor, que o do laciño que dis, que en algúns sitios xa teño visto iso de que vexan cantos seguidores tes, ou que vexan cantas visualizacións, ou, bueno, que se lle dá máis importancia a eses datos, non? Máis que realmente a música. Agora está moi de moda o de sold out, non? De presumir de sold outs, non? Entón, tipos nas redes, sold out, non sei, todo no tal, do sold out. Bueno, entendo que é porque iso dache prestixio ante o mellor outros programadores ou así. Entón, claro, como que temos que estar máis preocupados diso que realmente de ter un proxecto interesante a nivel artístico. Iso é unha pena realmente. A mí gustaríame ser máis desastre. E que haxa outra persoa que... Sí, claro. Pero, bueno, agora é verdade que hai cero risco artístico nas programacións públicas, sobre todo, o sea, que nas privadas, bueno, están para vender entradas e cervexas, e eu tamén o entendo, pero nas programacións públicas hai moi pouco risco, que hasta hai moi pouco, eu teño esa sensación que había como unha escena así medianita para todos, o sea, que lle vai moi ben, sempre lle vai moi ben, pero logo había unha escena medianita na que todas máis ou menos pois nadábamos aí. E agora que lle vai moi ben, e aos demais vai nos fatal, o sea, unha sensación que non sei se o resto compartides, pero na música en xeral, non falo só do jazz. E isto dos likes pasa no jazz tamén, que parece tremendo, pero a min ás veces chamanme concellos, diputacións ou outras empresas ou tal para pedirme proxectos de jazz porque teñen a miña referencia do festival e de outras experiencias e tal, e eu ofrezo cousas que me parecen maravillosas, valoran e acaban chamándome para pedirme a unha destas da Escola de Joan Chamorro porque ten moitísimos seguidores nas redes sociais, non? Ao final sempre es, mira, e non tes a, quen sei, Andrea Motis ou Rita Pallés ou non sei que, bueno, e, pois, te lo miro, sabes que vou facer, pero ao final, o sea, custa moito, non? Cando non estás nese... Tú sigues representando artistas de jazz, Cristina? Sigues tendo artistas propias? Non sei agora, outra vez. Mas... estamos a tentar organizar as coisas, mas o que tu estavas a dizer da política pública, da diferença entre os privados, as promoções dos privados e dos públicos, isso é um problema que eu acho que é crucial, pelo menos em Portugal, que é
as organizações públicas estão praticamente a oferecer tudo, seja lá o que for, por um preço ridículo, quando não é gratuito. E isso faz com que o público fique mal educado, mal habituado, e não quer pagar 5 euros para ir ver um concerto em qualquer lado, não é? Eu aí noto alguma diferença entre Portugal e a Galiza, mas se calhar é aquilo que eu estava a dizer ao almoço também, ao jantar, que nós temos visões cruzadas de Portugal e Galiza. Nós achamos que há coisas que acontecem aqui que são muito boas e vocês acham que não, e vice-versa, não é? Nós achamos que aqui há mais sítios para tocar jazz do que há no norte de Portugal e os músicos galegos acham que é ao contrário. Mas uma coisa eu tenho a certeza, na Galiza paga-se melhor, o público paga mais para ir ver um concerto de jazz, nem que seja um bar. Em Portugal não pagam nada. Porquê? Porque tu tens um Mário Lajinha ou um João Paulo Esteves da Silva a tocar num auditório de 500 lugares, que é do município, e podes pagar entre 2 a 4 euros para assistir. Portanto, se tu pagas 2 euros para assistir a um concerto com o Mário Lajinha, porquê que vais pagar 5 euros para ouvir um concerto de um músico? É muito bom, mas que eles não ouviram falar. Não vão. Não é? Portanto, aí há um handicap muito grande da educação do público. E isso, somado ao problema que os músicos têm de se autopromover e de se... porque são... Eu não sei se os músicos de jazz são... Pode ser assim uma coisa minha, mas... são demasiado honestos, se não têm aquela coisa da pop, não é? De se expor como pessoas, como figuras, e não conseguem fazer isso e, portanto, é mais complicado. Ou se é mesmo este mundo, neste momento, que é muito complicado, porque até mesmo eu, com a associação, com este jazz, vou precisar, não tarda nada, contratar alguém especialista em redes sociais para tratar das redes sociais, porque para promover e arranjar sócios para a associação preciso de um especialista, porque não chega. Porque eu, como presidente e produtora do Eixo Jazz e como coisa, estou quase como, se calhar sou um bocadinho artista, porque também ando sempre a fazer coisas diferentes e durante meia hora faço o Instagram, durante a outra meia hora faço um e-mail para uma coisa, na meia hora seguinte estou ao telefone com... Portanto, estou sempre a mudar de função, dentro da minha função, e não me consigo dedicar a nada a 100%. Assim como os músicos se deviam dedicar à música a 100%. Claro que tem que ter opinião, claro que tem que saber o que é que podem pedir a uma gente. Claro que tem que saber como é que se passa o recibo. Em Portugal também não sabem. Nem sabem as leis, nem nada. É uma confusão. Aqui vocês ainda têm, há muitos que têm a sorte de ter, há cooperativas que fazem a faturação, músicas ao vivo e outras. Em Portugal, nem pensar. E, portanto, eles enganam-se todos os dias a passar recibos. E depois chega ao fim do ano e quando estão a fazer o IRS, grande confusão, grande atrapalhada, porque é sempre um stress. Então, se tivessem mais gente, se calhar não nos acontecia isso, não é? Mas, Cristina, os agentes não querem fazer porque não ganham dinheiro. e diz que a xente en Portugal non quere pagar unha entrada, pero eu imagino que pasa como aquí, que a xente si paga entradas moi caras para macroeventos e para macrofestivais así, ¿no? O sea, imagino que en Portugal acontece a mesma coisa. Porque isto, o sea, falamos do modelo que se falaba antes, ¿no? Que hoxe en día parece que todo está pensado para o macro, ¿no? Para macrofestivais. Chamoume a atención aí atrás que lín na prensa a industria da música factura 11 millóns máis en Galiza, tal.
Claro, como que a visión xeral parece que a industria da música está nun momento maravilloso, non? Ou outro día nunha entrevista que nos fixeron para a Asociación de Jazz de Cangas, a xornalista dicía, claro, que neste momento tan bo para a música, non? É como, wow, que... Claro, pero realmente creo que hai unha visión xeral un pouco nesa liña, non? E claro, a realidade máis alá deses macroeventos, non? Donde a xente non lle importa pagar por vivir unha experiencia, non? Porque, ao final, hoxe en día, o consumo de música faise de unha maneira na que a música é o menos importante, non? O máis importante é todo o que hai alrededor. Entón, perdí o fío do que estaba dicindo, pero a xente non lle importa pagar por esa experiencia, non? Sí, pero volve todo a ir ao mismo, ao final, a experiencia, as redes sociais, o que ti estás mostrando nesa experiencia. Iso é, pero parece que, perdón, que se me foi a olla, parece que, sí, por pagar por algo que me dá a sensación que antes que se valoraba mogollón, non? Como eu, cando volvín de vivir fora, era no 2015, tiña a sensación de que todo Dios quería ir a ver música en directo, non? Todos, calquera bar, calquera local, quería programar música, a xente, non sei, conectábase moito máis con iso, non? Con ver concertos en directo, eu sentía que bueno, que tiñas esa, que estabas activo, tocando nun lado, no outro, non? E agora, 10 anos despois, é como que cambiou iso por completo, non? Por suposto que hai moita xente que ainda sigue interesada niso, non? Pero, en xeral, como que a tendencia vai por outro lado. Entón, gastar 5 euros nun concerto de jazz, por exemplo, que é o que estamos falando, é como costache moito, non? Pero pagar 150 por ir a ver un macroevento, pois non. Entón, bueno, por intentar poñer algo positivo, non? Ainda que eu a veces son un pouco cenizo, pero dice que como que o luxo, o novo luxo é a artesanía, non? É como que nun mundo onde iso, a inteligencia artificial e o autotune parece que é o que mola, non? Que agora, joder, hai cantantes que queren cantar que parece que teñan autotune, non? Iso é a hostia. Entón parece que como que o que máis nos gusta, o que máis admiramos é como que todo que ten esa envolvente artificial. E, bueno, parece que hai unha resposta a iso, ou que irá vendo pouco a pouco unha resposta a iso na que se volva a valorar cada vez máis pois iso, pois o artesán, non? E a música en directo como forma de artesanía tamén, non? Como dicía. Entón, pois, bueno, a verdade é que eu non tiña esa visión, e fixeronme a ver fai pouco, bueno, pois pareceme, oxalá que sí, non? Mas eu acho que devia haver um esforço grande para transformar, quer dizer, o jazz devia ser um objeto de luxo, devia ser um consumível de luxo. E as pessoas não porquê? Porque nas cabeças da maior parte do público o jazz continua a ser aquela coisa esquisita. Claro, eu non dicía como novo luxo, non como que sexa unha cousa exclusiva ou tal, senón que é unha cousa que se empeza a valorar como algo que escasea, que non é o mainstream, non? Que non é como o que consumen as masas, e que pouco a pouco que a tendencia podería ir cara aí, o cal sería maravilloso. Pero non como algo exclusivo, non? Sino como que iso poida volver a ser o que te valoras máis o xersei que che fai a túa nai a calceta que o que compras no Zara, non? Un pouco. Bueno, eu por volver un pouco a isto da autoxestión e a representación, eu aquí teño outra posible teoría de por que os managers de jazz están en perigo de extinción. E eu creo que a veces é porque non acaban de atopar o seu lugar na cadea, e a ver se vos pensades o mesmo. E é que hai unha realidade que a maioría dos festivais de jazz están dirixidos por músicos. Raramente non están, é un caso extraño, pero normalmente están dirixidos por músicos. E sempre me dá a sensación de que os músicos prefiren falar con outros músicos. Eu, de feito, antes que distribuía proxectos de jazz,
falaba con festivais que preferían falar co músico. E eu a moito que lles dixera que o meu artista o único que tiña que facer era ir ali e tocar ben, e que todo o demais o facía eu, pois esa conversa non fluía e acababan falando por detrás co músico porque o coñecen de toda a vida, porque non sei que. E entón, claro, eu deixei como de ver o meu valor nesa cadea, porque digo, estou aquí de repente non teño lugar. E creo que lle pasou a moitas outras compañeiras isto, como decir, si total, se van chamar entre eles, que pinto eu aquí, non? Xanti, que estás nos dous lados, o sea, ti tes esa sensación como director dun festival, o sea, prefires falar con músicos que con axencias, e por outra parte, como músico, crees que tes máis fácil, aínda que logo todo o demais sexa máis difícil, para ti e tal, que tes máis fácil chegar, o sea, que é máis fácil para ti falar con Felipe ou falar con Max que si fixera eu? A ver, o problema aquí é o mesmo de antes, é a precariedade esa, non? Ao final, eu, como un dos programadores do Can Jazz, xunto a Iago Fernández, claro, nós ao final, nós estamos aí, claro, isto é como tirar pedras sobre o teu propio tellado, ou sobre o teu, que ao final é o meu, non? Pero, claro, nós, unha vez máis, pensamos como... Temos a visión romántica, non? Pensamos como artistas. Entón, aí, coas miñas estadísticas tamén, pois, claro, este ano dediqueille casi 500 horas a ese festival sin cobrar un céntimo. Entón, por qué? Non é porque non me dea conta de que ese traballo ten valor, non? Sino porque ti queres facer o máximo posible. Entón, pois, se podes aforrar un pouquiño por aquí, outro pouquiño por alá, claro, no momento que se mete unha empresa polo medio, pois aí, claro, sabes que iso vaiche salir peor, non é que nos evitemos falar con tal, mas que me preguntas se prefiro falar con... pero eu digo, por exemplo, o caché van ser 2.000 máis IBE, van ser así, a ti dache igual en realidade, non? Non, porque nós, isto é o que nós facemos, nin digo que estea ben, non é exemplo de nada, é simplemente, bueno, xa que me preguntas, nós intentamos que todos os músicos que veñen cobren máis ou menos o mesmo. Os músicos. Entón, dame igual que sexa unha estrela internacional que tal, ou que sexa un grupo local, non? Nos intentamos que máis ou menos, a veces non pode ser, non? Pero máis ou menos todo o mundo cobre o mesmo. Claro, porque temos esa maneira de enfocalo, onde intentamos que chegue o máximo posible ao artista, porque vemos desde o punto de vista de artistas. Entón, non é o mellor para o funcionamento en xeral, a largo plazo. Pero, sí, supoño que a veces costanos un pouco ter esa visión, porque como vamos tan a ruchas, como estamos tan limitados, pois eu non vou evitar falar con Booker, só faltaría, por suposto, e si que houve anos que necesitamos axuda en produción, bueno, contratamos a alguén que o fixera e, por suposto, que cobrou polo seu traballo, non? Pero, bueno, intentamos minimizar todo iso, facendo nós, para que chegue o máximo posible. Claro, ao final o que estamos facendo é, pois, algo así como, bueno, o traballo de asociación, non? Pois somos unha asociación, de feito, ahora estamos intentando activala, que medre, bueno, hai moitas cousas aí, pero con respecto aos concertos gratuitos ou os concertos de pago tamén, claro, en Cangas nos temos moito público, sempre está a plaza chea, se fose máis grande viría máis xente, cerca de 1000 persoas cada noite, os concertos son gratis, son pagados, o festival ahora mesmo é financiado polo Concello. Outra época que sigue, hasta chegamos a facer rifas, de todo, sortear discos, ir polos bares pedindo colaboracións. Ahora mesmo o Concello un pouco fixose cargo do que é a cuantía do orzamento do festival e financia, non? Pero, claro, aí tamén en relación ao que dicía Ave, estou mencionando moito, pero bueno, estou de acordo no que dicías con respecto a
a que debería ser como sostible, que non debería depender de institucións. Pero tamén relacionado co que che dicía Aitana, creo que por onde eu entendí que se refería é que, claro, por que está pasando o Festival de Cangas? Porque hai uns pringados aí que nos podemos permitir, que somos bastante privilexiados, como para poder permitirnos dedicarlle todas esas horas gratis a facer iso. Entón, que pasaría se non existíramos estes pringados? Pois seguramente ou habería outro pringao, como había antes, ou non habería festival. Pero e plantexas como que poida ser algo profesional, porque eso existe, eu fago un festival e cobro por iso. Sí. Quizáis agora, despois deste tempo, podíamos plantexalo así. Pero ata agora non era moi viable. Por lo menos non era moi viable manter o nivel e manter a programación, os días de programa que tiñamos. Non era viable así. Xa reducimos cousas por saúde mental. Xa reducimos cousas por saúde mental. Vai reduzir para a saúde financeira. Claro. Sí, pasa que, en realidade o que optamos agora é intentar un pouco repartir o traballo, máis ben. Por iso estamos coa asociación, estamos intentando involucrar a máis xente, e ademais agora estamos un pouco volvendo ao tema da entrada gratuita e tal, estamos facendo un programa mensual onde sí que hai unha entrada e iso en teoría ten que financiarse por sí mesmo e vamos a ver o experimento como funciona. Por ahora parece que pode funcionar ben. Fomos facendo, temos ahora mesmo xa 40 e pico socios, fixemos o primeiro concerto onde, non houve moitísima xente, pero estivo ben, prácticamente financiouse o concerto, e esperamos que cada vez iso vaya máis. Entón, claro, interese da xente hai, dicía Ramón que igual o jazz non chama ou tal. Xa o falastes, que, no momento que tillas a xente a oportunidade de chegar a él, chama moito. Non a todo o mundo lle vai gustar a mesma cousa, pero o jazz ten moito público. O que ten que ter acceso a él, entón, Estaba aqui a pensar que o Canjás com 40 anos já criou ali em Cangas um público, não é? Iso a dificuldade é criar em sítios onde non... Iso é, nos podemos permitirnos empezar a facer algo cobrando unhas entradas, non sei que, porque claro, desas 1000 persoas que veñan ali cada ano, pois unhas poucas queren continuar aí. Seguramente gracias a iso, pois queren seguir coñecendo máis cousas e queren seguir asistindo a concertos. Posso-te fazer uma pergunta? Sim, por suposto. Como é que tu também vês esta questão da organização de festivais como organizadora do Jazz na Ria? Tu não fazes Jazz na Ria como ele faz, como músico? Non, o Jazz de Ría ao final é unha iniciativa empresarial, é unha iniciativa profesional. Claro, hai como dous xeitos de facer un festival. O a nivel asociativo, cando hai unha masa asociativa forte e xente con ganas e entusiasmo, que é incrible que eso ocurra, pero que creo que tamén se pode compaxinar co outro, ou cando hai unha iniciativa empresarial que ten unha idea e a presenta alguén que a compra e xa está. Entón, o Jazz de Ría é un festival gratuito, faise todo con apoio público, agora mesmo hai 4 concellos implicados que poñen un diñeiro cada un deles. Tamén se usan moito estas redes da Deputación, da xente que se presenta, que normalmente, porque eu chamo para dicir es que me interesa, preséntate, non? Foi o caso que fixen con Xan, que ia levar o seu proxecto, preséntate á rede cultural, que así te podo contratar por aí. Hai un apoio tamén directo da Deputación pequeno, un pequeno de AIE tamén, vou tirando de aquí e de alá e consigo un diñeiro, pero todo está profesionalizado. Normalmente non se regatean cachés, son super axustados os cachés do jazz e van todos o que piden tal, se non chega e non se fai, pero en principio intentamos que sexa sempre así e hai un equipo moi escaso de xente, a verdade, temos que correr moito, pero de xente profesional que nos dedicamos a eso, xente en produción, en comunicación, en foto, en
todo. Claro, son formas diferentes, non, de plantexar o tal. Realmente, nós, co orzamento que temos agora, que é moi pouco para facer un festival profesional, se fose un festival asociativo no que a xente está traballando polo ben común sin cobrar, hostia, estaríamos programando 4 meses, non é realmente así. Vou medio pechar isto, porque sei que vamos fatalísimo de tempo e que senón non queda tempo para Miguel e para Sunil. Entón, vou lanzar aquí, así, como facendo un super resumo de cousas, porque tamén este programa nos plantexaba aquí que compartíramos visións e estrategias para continuar programando e desenvolvendo unha vida profesional no contexto actual. Vale. Entón, a min ocórrenseme algunhas cousas, algunhas para os propios músicos, algunhas para os festivais. Vou volas contar, a ver que vos parece e a ver se pode construir algo por aquí, vale? Para os propios músicos, asumindo entón que a autoxestión é o modelo maioritario e o que parece que vai estar funcionando, non? Eu penso que podería ser superinteresante e supernecesario que existise unha formación especializada nesa profesionalización da que falaba tamén antes Felipe, o sea, entendo que xa todos estudiades moito para tocar e ensaiades moito e facedes música moi guai, pero todo o demais, pois estades aí un pouco que non sabedes por onde vos ven e é lóxico. Entón, o mellor, se a autoxestión vai ser o camiño, deberíades vos formar niso. Non sei se esas cousas deberían estar dentro desta formación reglada, que a xente cando vai a estudiar música, de paso, se lles ensine todo isto, un mínimo da industria, ou que houvese algún tipo de formación paralela que poidese organizar músicas ao vivo, mellor, con financiamento da Xunta ou da Deputación, ou que sexa. Nós no Eixo já fizemos isso. Aqui há uns anos que tivemos apoio para fazer isso, da GDA, que conheces, e fizemos vários workshops para ajudar os músicos a perceber como é que funcionam, como é que se passam recibos, como é que se fazem as contas, como é que se trabalha um Excel, pelo menos. Não é? Coisas muito pequeninas, mas... Isso para as programadoras é incrível. Mas eu acho que era essencial, só que as coisas, por exemplo, são muito diferentes. Eu não, apesar de sermos luso-galegos, o sistema é muito diferente na Galiza e em Portugal. Portanto, não dá para fazer a mesma coisa, repetir a mesma coisa com o mesmo formador. Sim, sim. Sería guai. E despois outra cuestión é que se vemos que isto, formarse, non sei que, que é complicado todo, Dios mío, mellor non queremos autoxestionarnos e queremos ter unha axencia, a posibilidade de que os músicos se asocien entre eles para, entre todos, contratar a unha persona a media xornada para que distribúa os seus proxectos. Quer dicir, ti só non podes ter unha persoa contratada para ti porque non é viable económicamente, pero se de repente vos xuntades 8 ou 10 proxectos que para unha oficina é un número ideal de mover e está alguén a media xornada distribuindo isto, pois igual xa vos funciona e gañades todos, non? Penso para músicos, agora comentamos todo. E despois, como festivais, eu hai tempo que teño unha rede de festivais de jazz, unha rede galega, ou mesmo galego-portuguesa, galega do norte de Portugal, que nos asociemos de algún xeito simbólicos festivais para optimizar recursos, para ofrecer xiras aos artistas en vez de bolos soltos, para facer coproducións de novos discos ou novos proxectos entre os festivais. Ás veces hai músicos que queren facer un proxecto e que é complicado para eles a nivel económico e a todos os niveis, pero se eu como festival me comprometo a compralo, igual un só non, pero se hai 4 que se comprometen a compralo con un bo caché que eso lles permita facer esa produción, ostris, pois bueno, entón eu levo tempo metendo ficha a algúns festivais así, pois non me dan cova, creo que porque como os músicos o queren falar con músicos, pois non tal, pero eu estou intentando, entón deixo aquí tamén os festivais que estades aquí, o Can Jazz, o Unigran Jazz, que joá, que creo que isto sería guai, e non sei se existe algún tipo de circuito así en Portugal, ou se a través do Eixo isto teria sentido. Nós também andamos a tentar, não é em festivais, o Eixo já se faz um festival muito pequeno, que é o Jazz na Caixa, mas em Portugal eu há um bocado estive a ver, Portugal é 1/6 de Espanha, a Galiza é mais de 1/3 de Portugal. Em Portugal há mais de 40 festivais de jazz por ano, portanto é quase um por semana, não é? Portanto isto é uma loucura, desde pequeninos a grandes, a não sei o quê.
Só que são sempre tomados pelos mesmos. Quer dizer, há um músico que este ano está a dar e vai a todos, e porque é aquela coisa. Naquele ano, aquela gente acertou na mousse e pôs a fotografia certa no Instagram. E então ele vai a todos os festivais e consegue tomar conta. Mas não há uma rede nem acho que não há mesmo. Acho que há rivalidade. Non devia. Non devia, Non sei que pensas ti, Xamo, se alguén que está desde lado quere comentar isto. Eu creo que sería moi interesante que estamos en contacto entre os festivais, entre os programadores, non? Tamén creo que o gran valor que teñen festivais como os nosos é que ese programa independente, non? Ainda que sí que a veces pode ser interesante aproveitar cousas para ter o mesmo en varios festivais, tamén penso que é unha cousa positiva que de ter unha tan alternativa, pois é precisamente, no final, pois si hai festivais de jazz que teñen pois os todos pois pasan por todos os do catálogo, non? E bueno, para min iso é menos interesante. Entón, pois bueno, penso que a rede é moi interesante. Sí, daría un pouco ese enfoque de independencia na programación. Nos están facendo sinais de que paremos de falar. Pero bueno, despois da música podemos falar na rúa, nos bares. Gracias. No sítio certo. Não, mas da Espanha não. Não.